aceptado, eu nunca falara personalmente contigo. E Probando, moitísimas gracias por haber aceptado audio, ser audio de atril, ¿te comendadora do llega cocido. audio de Nada, atril? por favor, ¿Me para nos é unha honra. escuchas? Hola, Probando esta é audio tua de niña. atril. Hola, guapiña. Probando audio Que de tal? atril. Claro. Probando audio de Porque atril. o problema da encomenda Hola, é que para probando, facelo ao sí, ¿me propio día, antes escuchas? facíamola a semana Pues yo estoy anterior. mandando aquí Pero señal. despois ocurría que os comendadores non viñan, algúns non podían vir ao cocido. Entón, para nós era unha mágoa que un comendador, entón, vai moi forzado, pero así hoxe nombramos os comendadores e o día grande do cocido e a comer do cocido, polo menos obligatoriamente ese día. E se non algún facíamolo o sábado antes, o sábado anterior, o sábado, o sea, unha semana, e íbamos comer o cocido e facíamos unha pequena festa. Pero por moitos comendadores nomeados non viñan ao cocido o propio día. Entón deslucía a cousa. E así agora o único problema é que tedes que empezar moi cedo e os que vides de lonxe. Bueno, pois moitas gracias por vir, para nós é unha honra. A mí falaronme moi ben de ti todos os que te coñecen, dixeronme que eras ouro de lei, entón dixen, mira, unha rapaza así non pode estar sin ser comendadora do cocido. Así que moitísimas gracias, moi amable. A ver se o pasas ben, Venga, sí, seguro. Xa sabes que aquí
Bos días, señoras e señores. Pregámoslle, por favor, vayan ocupando os asientos. Pregámoslle, por favor, a todos os asistentes, vayan ocupando os asientos para dar comezo ao acto. Moi bons días, estamos aquí hoxe nesta 57ª edición da Feira do Cocido de Lalín. Vai aquí un día solleiro, está ben solleirán o día hoxe. Xa está entrando case todos as autoridades, temos a moitos dos comendadores xa listos. Xa sabedes que estamos en pleno mes do cocido, imos celebrar esta Feira do Cocido nunha data moi significativa, porque é o 23 de febreiro. Esta data ten moito simbolismo para a veciñanza lalinense e tamén a veciñanza galega. Sabedes que coincide co aniversario de dous grandes, a poeta Rosalía de Castro e o pintor lalinense Laxeiro. Hoxe imos ter algo moi especial porque imos contar cun pregoeiro de relevancia internacional, algo nunca visto nesta Feira do Cocido, nesta encomenda do cocido, pois contamos co pregoeiro de relevancia internacional que é o embaixador extraordinario e plenipotenciario do Xapón en España, don Takahiro Nakamae. É a primeira vez que un diplomático dun país estranxeiro e potencia mundial como o Xapón exerce como pregoeiro nesta Feira de Lalín e vai estar aquí neste acto, neste capítulo xeral da encomenda do cocido. Isto é un honor, unha oportunidade de apertura da Feira do Cocido a unha nova fase de internacionalización da feira e de apertura de novas fronteiras. Se nos seguides desde YouTube, desde as nosas redes, estades en directo, sabedes que son agora as 10:40 da mañá. E imos contar cales son os comendadores deste ano 2025. Vamos lle dar un intriño que xa case vamos comezar. Os comendadores deste ano van ser Arantxa Sorasola. Ela é a vicepresidenta do Grupo Prensa Ibérica. Imos ter tamén a Javier Molde Miguel, presidente do Grupo Prensa Ibérica. Desde o Real Club Celta temos a súa presidenta, Marián Mouriño Terrazo. A Cisclo Manzano é escultor e cartelista desta 57ª edición da Feira do Cocido. E ademais foi tamén a Cisclo na obra de Cisclo na que se basearon para facer os pins. Eses pins que xa sabedes que se regalan se vas comer o cocido a algún dos restaurantes que participan nesta Feira do Cocido. Hoxe tamén temos como comendador a Paz Pérez Asorei e a tenente alcalde de Lalín. Deputado no Congreso é Francisco Conde, que tamén estará hoxe aquí. Luís López Dieguez é o presidente da Deputación de Pontevedra. Temos tamén deportistas, a piragüista e medallista olímpica, un orgullo para nós, Teresa Portela Rivas. E tamén, moi coñecido por todos nós, por todos os galegos, é o presidente do Parlamento de Galicia, Miguel Santalices. Xa sabedes que neste capítulo xeral imos ter ao momento no que se van ir poñendo as capas e tamén o momento non que se van ir firmando nese libro da encomenda do cocido. Vai estar o alcalde de Lalín, o señor José Crespo, vai estar aguantando ese cullarón e as autoridades van ir poñendo as capas aos comendadores deste ano. Primeiro vai comezar o presidente da Xunta de Galicia, Alfonso Rueda, que lle vai poñer a capa a Takahiro Nakamae. E tamén imos ter aquí, estades vendo a don Takahiro Nakamae. A primeira vez que un embaixador do Xapón está na Feira do Cocido, algo do que estamos todos enchidos de orgullo, como é un país tan especial e tan amigo noso como é o Xapón. Imos vos contar unha sobre a encomenda do cocido que quizáis non sabedes o que é. A encomenda do cocido é unha sociedade gastronómica sen ánimo de lucro. Veu a luz no ano 2000 e desde aquelas Jacobo Pérez leva exercendo como anfitrión e como presentador desta encomenda do cocido. Don Jacobo Pérez, el mismo se considera como unha testemunha desta maravilla que é a encomenda do cocido.
A encomenda do cocido o que busca é promocionar este evento gastronómico. E entre os ilustres comendadores temos, por exemplo, aí temos a Jacobo Pérez, se non o vedes, está agora falando. Ele é Jacobo Pérez, xa oídes ver. Se sodes de Lalín, seguro que o coñecedes de sobra. Pois estes comendadores, desde que comenzou a andanza desta encomenda do cocido, desde o ano 2000, temos, por exemplo, a Julio Iglesias, temos a Mariano Rajoy, a Moncho Borrajo, ao xogador do Real Madrid, Amancio Amaro, ou mesmo a Toñi Vicente. Despois destes actos, deste capítulo xeral da encomenda do cocido do ano 2025, imos ter a firma do pregoeiro no libro de honra, imos ter tamén as impresións das mans do pregoeiro de don Takahiro Nakamae nun molde. Xa está chamando aquí Jacobo Pérez, está pedindo un pouquiño de silencio, pero somos hoxe moitos aquí nesta casa do Concello de Lalín e a xente aínda está dándose apertas, saudándose. Entón, despois deste acto do capítulo xeral, da firma da impresión das mans do pregoeiro Takahiro Nakamae nun molde, imos ter unha actuación da charanga Verbeneros polas rúas de Lalín. Se nos estades escoitando e vendo desde casa, vinde despois por aquí aproveitar o solciño que temos hoxe. Ben logo vai ser a apertura oficial da feira e vanse visitar a carpa do cocido no campo da feira. Xa despois ven o pregón da 57ª edición da Feira do Cocido e vai nadar, como non, o excelentísimo señor embaixador extraordinario e plenipotenciario del Japón en España, Takehiro Nakamae. Despois ven o desfile da Feira do Cocido, un acto que atrae moitísima xente non só de Lalín, senón de toda a comarca do Deza, de Pontevedra e do resto de Galicia. Vai haber carrozas, charangas, comparsas e, como non, música que tanto nos gusta. Xa ven logo, xa coa tardiña, imos ter a actuación da charanga Kilómetro Cero polas rúas de Lalín, seguidiño de actuacións musicais na Praza da Igrexa. Vou vos contar algunha curiosidade que a mellor non coñeciades. Non sei se sabedes que a Feira do Cocido de Lalín, a primeira de todas, foi no ano 1969. Celébrase sempre o domingo anterior ao domingo de Entroido. A Feira do Cocido de Lalín foi declarada Festa de Galicia de Interese Turístico no ano 1999. Ben logo, Festa de Interese Turístico Nacional do 2010. E no 2020 converteuse na primeira festa gastronómica de toda España en obter un recoñecemento de Festa de Interese Turístico Internacional. Xa vai caendo a música, así que pensamos que xa estamos a piques de comezar. Estamos vendo aí ao presidente da Deputación de Pontevedra, xa as últimas autoridades vanse sentando. Faise o silencio, silénciase para que comece a falar Jacobo Pérez, que é o noso presentador de hoxe, o que vai ter o honor de facer de testemunha e facer de acto en este acto. Xa temos tamén o embaixador de Xapón preparado. Afora da Casa do Concello está a banda de gaitas agardando para interpretar o noso himno, o himno de Galicia. Levan afinando, xa ven un par de horiñas e preparando tambores, gaitas e pandeiretas para escoitar o noso himno. Antes van facer a recepción do embaixador extraordinario e plenipotenciario del Japón en España, Takahiro Nakamae, e tamén das autoridades. Xa van entrando os últimos encomendadores, xa estamos vendo aí este simbolismo das capas. Sabedes que cada autoridade que está hoxe aquí disposta vai ir poñendo a capa a un dos comendadores de este ano, por orde anunciados por Jacobo Pérez. O primeiro vai ser don Alfonso Rueda Valenzuela, o presidente da Xunta de Galicia, que lle vai colocar a capa ao embaixador extraordinario e plenipotenciario de Xapón en España, que é Takahiro Nakamae. Vaille poñer a capa, imos ver que opina don Takahiro desta característica tan nosa, tan especial como é as capas dos comendadores do cocido. O alcalde de Lalín, don José Crespo, está tamén agardando, el vai estar como testemunha durante todo o acto, suxeitando ese culleirón tan especial, manténdose firme
ao lado dese libro da Encomenda do Cocido. Esta é a 25 edición deste acto da Encomenda do Cocido, que é algo que vai, digamos, paralelo, acompañando a Feira do Cocido. Se a Feira do Cocido imos pola 57ª edición, a Encomenda do Cocido está vendo hoxe a súa 25ª ocasión de celebrar, de poñer ben arriba no mapa, ben no lugar onde se merece, a nosa gastronomía, que é máis que gastronomía, porque o cocido, o xeito do cocido en Galicia é máis que un prato, é algo cultural, é algo para defender tamén o noso rural, e así o amosa o Concello, toda a comarca do Deza, cando fan con ilusión, cando amosan con ilusión como era a matanza do porco tradicional en Galicia. Sabemos que o porco sacou moita fame en moitos dos lugares e das aldeas galegas, e iso é algo que hai que ter moi en conta, ese rural noso, que hoxe vai ver como se achega máis aló do Océano Atlántico, máis aló do Océano Pacífico, vai chegar ata o Xapón. Hoxe imos ter a sorte de que esta nosa tradición única no mundo, como é a matanza do porco e o xeito de elaborar o cocido de xeito tradicional, vai ser festexado, consumido e probado polo embaixador do Xapón. Agardamos que nos visiten máis xaponeses ao longo do ano, que son unha sociedade fermosa e teñen unha cultura antiga que admiran tanto como a nós, e agardamos que nos veñan visitar con asiduidade aquí a Talalín. Temos tamén os medios de comunicación hoxe, está a Televisión de Galicia retransmitindo, vai estar collendo este acto. Xa sabedes que hoxe os restaurantes que participan durante todo o mes do cocido en Lalín, que por certo, xa sabedes, de San Amaro a San Valentín, mes do cocido en Lalín. Pois xa sabedes que os restaurantes que serven o cocido teñen que ter o que se chama un selo de calidade, un compromiso de calidade, que é aprobado polo Concello de Lalín. Este é moi interesante, vou vos contar un par de curiosidades. Pois mirade, os establecementos que traballen con este selo de calidade na feira do cocido teñen que servir carne de porco que este curada e afumada. Fixadevos, non vale calquera cousa, por suposto. E os postres, as sobremesas, teñen que ser tradicionais. Non podes poñer calquera cousa, tens que poñer filloas, ou ben orellas, ou queixo con marmelo, que son o toque final ideal para o noso cocido. Agora sí que xa temos un silencio, xa se vai facendo o silencio. En Piques imos comezar a escoitar o noso himno de Galicia, esa parte tan solemne. Están fora, estamos vendo como chegan as últimas autoridades. Xa está todo o mundo contento, sentado, con moita vontade de que comece. Hoxe estamos a tope aquí na Casa do Concello. Non colle un alfilerciño máis, porque estamos todos querendo asistir a esta 57ª edición, esta Encomenda do Cocido, este acto cultural, e que xa está sendo unha tradición. Xa levemos un cuarto de século facendo a Encomenda do Cocido. Estas sociedades en ánimo de lucro, se vos estades asumando agora a este streaming, a este acto en directo, sabedes que a Encomenda do Cocido é unha organización sen ánimo de lucro. Aí temos ao presidente da Deputación de Pontevedra, Luis López, está saudando as últimas autoridades. Está todo o mundo xa casi preparado, está Francisco López tamén xa sentado. Estamos case a piques de comezar. Conto vos tamén, non sei se o sabedes, que o cocido de Lalín é unha receita oficial, non vale facer calquera cousa. De feito, a receita oficial do cocido de Lalín ten cantos ingredientes pensades que ten. Pode ter 10, pode ter 30, pois non, ten 19 ingredientes. O cocido de Lalín vai desde a cacheira do porco curada ata as patacas, pasando pola galiña, que ten que ser da casa. E é un procedimento que require moitos días de preparación, teñen que estar todas as cousas 4 días polo menos en remollo. Aí temos ao embaixador del Japón en España, don Takahiro Nakamae, xa sentado. Isto significa que xa debemos estar a piques de comezar. Está don Takahiro, que sabedes que vai facer o pregón máis despois, cando acabe o capítulo xeral e logo da firma e da impresión das mans no molde, don Takahiro Nakamae vai facer o seu pregón. E aí vemos como está
preparando con moito mimo ese pregón. Temos a certeza absoluta de que tamén é unha honra para don Takahiro Nakamae estar hoxe aquí con nos nesta 57ª edición da Feira do Cocido. As comparsas, o desfile das carrozas xa están tamén preparándose, aínda quede un chisquiño, un par de horas ata que poidan comezar a desfilar. Vou vos comentar cales son estas carrozas, este desfile que van facer hoxe na Feira do Cocido. Vamos ter a Asociación Cultural Carballo da Manteiga. Tamén estarán os cabezudos de Laxeiro, a carroza Don Cocho, por suposto a banda de gaitas Os Dezas de Moneixas, a Lalaína ou a Porca do Fillo do Queitano. Imos ter tamén a carroza Cabaleiros de Lalín, Don Cocho ou a comparsa Miúdos de Arcade, a comparsa Os da Caña de Marín. Teremos tamén a carroza Cooperativa Gandeira de Botos, a comparsa Luces de Tomiño, tamén a comparsa Os Remolóns de Vila García, a carroza do grupo de baile A Carballeira de Cercio, o grupo de gaitas e danzas Santiago Apóstol de Pamplona, a comparsa Cor Café de Pontevedra e, como non, os Xenerais da Ulla. Pero antes deste desfile da Feira do Cocido, imos ter un dos actos máis importantes desta 50ª edición da Feira do Cocido e é o pregón. É un momento moi esperado por todos os lalinenses e tamén por toda a xente da comarca do Deza, que sabedes que aquí a unión fai a forza. Ese pregón a cargo de Takahiro Nakamae vai ter lugar ben cando acabe este acto do capítulo xeral que estamos a piques de comezar, e vai ter lugar ben logo tamén da firma e da impresión das mans no molde. Contovos que o primeiro pregoeiro desta Feira do Cocido de Lalín foi Álvaro Cunqueiro, alá polo ano 1969. Xa o segundo pregoeiro, no 1960, foi o expresidente da Xunta Gerardo Fernández Albor, o primeiro presidente da Xunta de Galicia. Pero tamén tivemos outros pregoeiros de honra, por exemplo, Celso Emilio Ferreiro, Carlos Alsina, Alberto Núñez Feijóo, Luís del Olmo, Yolanda Castaño. Agora sí, agora xa escoitamos as pandeiretas, escoitamos as gaitas, xa están comenzando a entrar as últimas autoridades. Xa corre todo o mundo ben pa dentro, ninguén quere perderse esta 57ª edición da Feira do Cocido coa 25ª Encomenda do Cocido, este capítulo xeral da Encomenda do Cocido que vai ter aquí lugar na Casa do Concello de Lalín. Xa se colocan, entra aí o noso alcalde e o presidente da Xunta de Galicia, Alfonso Rueda Valenzuela. Ambos os dous van coas capas tan típicas desta Encomenda do Cocido de Lalín. Saúda a Ana Pastor, saúda ao resto das autoridades. E xa agora, case que sí, se coloca o presidente da Xunta de Galicia, o alcalde de Lalín, vanse colocando nas súas posicións. Os últimos saúdos, don Francisco Conde. E xa agora sí, case que estamos para dar comezo a este acto, a este capítulo xeral da Encomenda do Cocido. O presidente da Xunta de Galicia toma a súa posición, vaise sentar. Está o presidente da Xunta de Galicia, ben sabedes que a súa dereita está o presidente da Deputación de Pontevedra. Damos comezo a este capítulo. Ponemos de pé. Escoitamos o himno de Galicia, as autoridades en pé.
Alcalde, micro al alcalde. No te preocupes. Boísimos días, donas e señores, e benvidos ao capítulo xeral da encomenda do cocido 2025. Para abrir o capítulo ten a palabra o gran comendador don Xosé Crespo Iglesias. Moi bons días a todas e a todos, benvidos, señor presidente, autoridades, benvidos ao quilómetro cero de Galicia. Xa vedes que o dos ovos a Santa Clara, lexos de ser unha leenda, ás veces funciona, a nós funcionounos. Ahora ben, como dice un dito, hai que dalos con devoción, porque eu teño uns concelleiros, algún deles, hai de todo, algún deles que teñen máis devoción que outros. A semana pasada, pois leváronlle 5 dúcias o pedaño de Catasós para que non chovera para Matanza. E non só non choveu, senón que a choiva apagou o lume do porco que se estaba buscando. Pero elevoulle 5 doceas, pero se ao mellor se cada devoción non era tanto, onte foron 2 doceas, e a verdade que hoxe veu o noso día. Creo que é o propio día para comer cocido, que faga frío, e máis que poidamos disfrutar desta xornada festiva. Benvidos a todos e que teñades unha grata xornada. Ben, pois vai a dar comenzo o nomeamento de novas comendadoras e comendadores de encomenda do cocido. O primeiro dos novos comendadores, nacido el 13 de agosto de 1960, casado, con 3 hijos, Takahiro Nakamae se licenció en Derecho por la Universidad de Tokio e ingresó en abril de 1985 en el Ministerio de Asuntos Exteriores. A continuación, ya como estudiante diplomático, realizó estudios de posgrado y de especialización en el idioma español en Valladolid y en Madrid. Fue en febrero de 1988 cuando viajó a Galicia por primera vez. Después de desempeñar el cargo de Director General de Asuntos de América Latina y el Caribe y ser embajador de Japón en Argentina, regresó a España como embajador en diciembre de 2022. En junio de 2023 tuvo la ocasión de mantener en Pontevedra una reunión con el presidente de la Xunta de Galicia, don Alfonso Rueda Valenzuela, con quien intercambió opiniones acerca de diversos temas, como la cooperación empresarial y el fomento del turismo entre Japón y Galicia. Y decirles, como un dato curioso y anecdótico también, que ayer por la tarde, con el alcalde Crespo, hizo un intenso tour por empresas de la LIN. Le damos la bienvenida al excelentísimo señor don Takahiro Nakamae. Prometo defender el cocido de la LIN y adquiero
el compromiso de degustarlo por lo menos una vez al año, a ser posible en compañía de los comendadores. Impón a capa o excelentísimo señor don Alfonso Rueda, presidente da Xunta de Galicia. Autoritate quam mi costionis dignitas concedit, te comendatore nominamos. Bienvenido. Ahora vete a firmar allí. Ahora tienes que firmar. E facendo manexo do estadullo, o embaixador do Japón, que non o ten fácil, asina no libro de honra e nos dirixe unhas... Non, isto non é fácil. Dalle que dos magos. E nos dirixe unhas breves palabras. Agradezco al señor alcalde y a los organizadores su iniciativa de permitirme desempeñar este cargo tan importante. Agradezco también a las autoridades y los invitados por su digna presencia. A los señores comendadores y señoras comendadoras les agradezco su compañía y expreso mi ilusión por trabajar con ustedes para el éxito de esta feria. A los amigos ciudadanos de Lalín y a los participantes de la feria, gracias por estar con nosotros. Para mí es un enorme placer poder disfrutar de esta festividad con todos ustedes. La promoción del cocido y la Feira do Cocido de nivel internacional es una iniciativa sumamente positiva para la divulgación de la cultura gallega y creo que es un gran aporte para el fomento de la amistad entre los pueblos. Por eso siento un enorme orgullo y responsabilidad por tomar parte de esta gran festividad. Quedo con mucha ilusión por contribuir con todos ustedes al éxito de la feria y quisiera contar con su apoyo. Muchas gracias. Arantxa Sarasola Ormazábal es una empresaria y editora fundadora del grupo empresarial e editorial Prensa Ibérica, junto a su marido Javier Molde Miguel. Vicepresidenta de la compañía, es diplomada en turismo, licenciada en geografía e historia, graduada en estudios ingleses y máster en literatura inglesa. En 1978 inició una recorrida y reconocida trayectoria junto a su esposo Javier Moll como editora de prensa con la compra de Editorial Prensa Canaria, a la que pertenecían La Provincia y Diario de Las Palmas. La edición de periódicos, a la que ha dedicado junto a su marido los últimos 45 años, es una de las grandes pasiones de Arantxa Sarasola, una mujer con una extraordinaria sensibilidad por el cine, la pintura y otras manifestaciones culturales. Arantxa Sarasola y Javier Moll tienen 5 hijos y 10 nietos y desde hoy comendadora del cocido. Con todos ustedes, doña Arantxa Sarasola. Prometo defender o cocido de Lalín e adquiro o compromiso de degustalo, polo menos unha vez ao ano, a ser posible na compañía dos comendadores. Moitas gracias. Impón a capa don José Ramón González Juanatei. Ahí está. Muy bien.
Autoritate quam mi costionis dignitas concedit, te commendatrici nominamos. Bienvenida. Ahora le toca ir a firmar. Ahora le toca ir a firmar. Buenos días. Para Javier y para mí es una gran satisfacción personal ser nombrados comendadores de la Feira do Cocido de la LIN. Es un orgullo y un honor convertirnos en embajadores de este emblemático manjar que da personalidad a este maravilloso municipio y que es sin duda uno de los mejores platos que se puede degustar y disfrutar en Galicia y en España. Les aseguro que hemos probado el cocido en muchos lugares y que los hay excelentes, pero ninguno como este. Los magníficos productos de la tierra hacen de este cocido un auténtico placer para los sentidos. Y la devoción por el del pueblo, de la LIN, hacen de esta fiesta un acontecimiento gastronómico único. Muchas gracias. Javier Mol de Miguel es un empresario y editor español, fundador y presidente del grupo editorial Prensa Ibérica. Prensa Ibérica se ha convertido, tras la compra del Grupo Z en el año 2019, el lanzamiento del Periódico de España en el 2021 y la más reciente incorporación de las cabeceras como el Correo Gallego y el Correo de Andalucía, en el grupo líder de la prensa regional y local de España, con 27 periódicos y 72 crónicas locales, además de diversas revistas. Las publicaciones del grupo suman 2 millones de lectores diarios en papel y 185.000 ejemplares, con un sólido posicionamiento en soporte digital. En Internet, los diarios del grupo alcanzan los 22 millones de usuarios únicos y superan los 450 millones de páginas vistas al mes. Y lo más importante, sus 5 hijos y 10 nietos. Con todos ustedes, don Javier Mol. Prometo defender el cocido de la LIN y adquiero el compromiso de degustarlo, por lo menos una vez al año, a ser posible en compañía de los comendadores. Con a capa, doña Ana Pastor. Autoritate quam mi costionis dignitas concedit, te commendatorem nominamos. Bienvenido. Gracias. Voy a firmar ahora. A ver el manejo de don Javier Mol con el estadullo. Ahí está. Se acabó el billete de avión. Autoridades, presidente de la Xunta, amigos todos. Personalmente nos alegra estrechar aún más nuestros lazos con la LIN y con Galicia. Una tierra a la que unimos para siempre nuestro destino cuando en 1986
Como editores de prensa adquirimos Faro de Vigo, una cabecera que lleva más de 170 años contando a los gallegos día a día lo más destacado de la actualidad. En el año 2000 lanzamos La Opinión de A Coruña y más recientemente, en 2023, compramos El Correo Gallego, que como saben se distribuye como Faro en la LIN. El periodismo comprometido es aquel que, con independencia y amor a la verdad, se identifica con la ciudadanía a la que informa y se integra en la sociedad defendiendo sus intereses, haciendo propios sus problemas y emocionándose con sus éxitos. Los diarios gallegos de prensa ibérica, que celebraron hace 5 años el éxito que supuso la declaración de esta Feira do Cocido como fiesta de interés turístico internacional, han defendido y difundido siempre el buen nombre del cocido de la LIN. Estoy seguro que van a seguir haciéndolo. Y no porque Arantxa y yo seamos ahora comendadores, sino porque lo merece. Muchas gracias. Marián Mouriño Terrazo es la actual presidenta del Real Club Celta de Vigo, equipo gallego de fútbol que milita en la Primera División Española. Con formación en estudios empresariales por la Universidad de Miami, trasladó su residencia a Campeche durante 10 años, donde se hizo cargo de la gestión del grupo empresarial familiar GES, Grupo Energético del Sudeste, el cual abarca un amplio abanico de franquicias internacionales. Desde ese momento, su vida se desarrolla entre España y México, dependiendo de las exigencias de su actividad empresarial. Paralelamente a la gestión del grupo, Marián Mouriño también está al frente de la Fundación Juan Camilo Mouriño Terrazo, institución de asistencia centrada en el apoyo a jóvenes en vulnerabilidad económica. Conocedora de los valores y la filosofía que transmite el club, en diciembre de 2023, Marián Mouriño se convierte en la primera mujer presidenta del Real Club Celta de Vigo, un nombramiento que la hizo crecer en popularidad, traspasando todas las fronteras gracias a la masa social que sigue al conjunto celeste a lo largo de todo el mundo. Con todos ustedes, doña Marián Mouriño Terrazo. Juro defender el cocido de la LIN y adquiero el compromiso de degustarlo por lo menos una vez al año, a ser posible, en compañía de los comendadores. Impón a capa o noso presidente da Real Federación Española de Fútbol, don Rafael Louzán. Autoritate quam mi costiones dignitas concedi, te comendatrici nominamos. Bienvenida. Para firmar. Asinando no libro de honra como nova comendadora a presidenta do Real Club Celta. Buenos días a todas y a todos, autoridades, Alfonso, alcalde, José Crespo, muchas gracias por invitarme a mí, al Celta, a representar con orgullo esta tradición tan importante y tan deliciosa como el cocido gallego de la LIN. No solo estoy contenta por degustar hoy un buen cocido, además de que vengo varias veces al año, sino porque en la LIN es tierra celeste, tierra celtista. Tenemos aquí una de las peñas más representativas y más grandes y me encanta venir aquí, me encanta sentir su cariño, su afición y su apoyo incondicional de la Peña Dodeza de la LIN. Muchas gracias.
Nado en Ourense, ao carón das Burgas no ano 1940, cun interese pola escultura que espertou dende idades moi temperás, Acisclo Manzano é unha das figuras máis recoñecidas da escultura contemporánea en Galicia e España. Iniciou a súa formación na Escola de Formación Profesional e na Escola de Artes e Oficios de Ourense, continuando máis tarde a súa aprendizaxe en Santiago de Compostela con José Liste. Xa desde as súas encargas, Cristos e figuras religiosas en madeira, amosa unha clara tendencia a innovación formal. Conta co título de Bacharelato de Honra do Instituto Sánchez Cantón de Pontevedra. Recoñecido por críticos e historiadores, recibiu numerosos premios como o Premio Nacional de Escultura nos anos 1962 e 1968. A súa escultura móvese estéticamente dentro do universo figurativo, aínda que en algún momento a súa carreira chegou a aproximarse ao territorio da abstracción. Académico de número da Real Academia Galega de Belas Artes, medalla de ouro da provincia de Ourense. Ele é o grande artista galego don Acisclo Manzano. Xuro e prometo defender o cocido de Lalín adquirindo o compromiso de gustalo polo menos unha vez ao ano, a ser posible en compañía dos comendadores. Imponlle a capa dona Nava Castro, diputada provincial. Mira cara a min. Ti mira cara a min. Ah, sí. E Pepe centrando a xogada con un cucharón que está moi brilante hoxe, Autoritate quam mi costionis dignitas concede, te commendatore nominamos. Benvido, Acisclo. E agora, e vai bufando, dixo, a ver como me manexo co estadullo, o grande Acisclo Manzano. Xa está. Bueno, autoridades, señor embajador, amigos todos, amigos de Lalín, quero dar as gracias por ser acollido en esta cidade, en que son nacido en Ourense, os considero de Lalín, do Deza, e graciñas a todos. Quero compartir esta capa con mestre Mateo, o gran escultor galego. Pois acaba de deixalo a man clarísimo o do mestre Mateo, que se o colle Pepe, seguro que o Pórtico da Gloria está en Lalín. A seguinte comendadora, veciña de Lalín, natural da parroquia de Cercio, terra do escritor e director teatral Varela Buxán, diplomada en Traballo Social pola Universidade de Santiago de Compostela, licenciada en Socioloxía e Ciencias Políticas pola Universidade de Salamanca, máster en Dirección de Xestión de Centros de Servicios Sociais da Universidade da Coruña, docente na Academia Galega de Seguridade Pública, formadora colaboradora na Comandancia de Pontevedra e na Xefatura Provincial da Policía Nacional. No ano 2012 renunciou voluntariamente á dedicación exclusiva que tiña noutros concellos para ser actualmente tenente alcalde do Concello de Lalín. Ademais de ser concelleira de Economía, Facenda, Contratación Pública, Réxime Interno, Xestión de Fondos Europeos e Axenda Urbana. Un carácter pacífico e conciliador, é moi práctica, afable, simpática, decidida e resolutiva. É moi boa persoa. Con todos vostedes, dona Paz Pérez Asorén. Impón a capa don Román Rodríguez, que está xa preparado. Xuro defender o cocido de Lalín e adquiro o compromiso de degustalo polo menos unha vez ao ano, a ser posible, na compañía dos comendadores. Mira para aquí.
autoritate quam mic optionis dignitas concede, te commendatrici nominamos. Benvida. Al firmar. Quero empezar as miñas palabras agradecendo ao gran comendador e alcalde José Crespo por ter pensado en min para concederme a honra de levar esta capa. Unha capa que, crédeme, que pesa, e pesa moito, pero tamén crédeme que non pesa no seu aspecto físico, senón que pesa no que conleva como responsabilidade. Porque esta capa non é só un símbolo, senón que é un firme compromiso de implicación por Lalín. Formar parte deste gran número de embaixadores é unha fermosa ilusión e a través da cal a nosa gastronomía e a nosa identidade como pobo supón un orgullo para calquera persoa. Pero para unha lalinense, como a min, fondamente apegada ás miñas raíces, esta feira, a Feira do Cocido, foi sempre algo máis con a festa. Esta distinción é un soño feito realidade, pero é un soño cargada de obrigas e responsabilidades por Lalín. Dende nena, e grazas á miña familia, sempre estiven moi vinculada a esta feira, a Feira do Cocido, participando nas súas actividades. Aínda hoxe me recordo e me recoñezo nas fotos da infancia cando participaba xunto ca miña veciñanza nunha carroza cos meus veciños representando unha romería ou vestida co traxe regional alá polo ano 1979 asomada á fiestra dunha casa de madeira ou mesmo viaxando ao Concello de Zas a recoller o liño que despois representábamos na carroza da nosa parroquia. Aqueles anos foron os que sementaron en min un sentimento profundo de pertenza a esta nosa terra e a esta tradición. Son moitos e vos recordos os que levo comigo e que con agarimo aquí hoxe retoman con máis forza ca nunca. Mais tarde tiven a oportunidade de traballar polo meu pobo e polos meus veciños desde o Concello. E se estou algo aprendendo e moito neste camiño que estou recorrendo é que Lalín non se entende sen a súa xente. Esta feira e todo o que significa o cocido en Lalín vivo xa non só desde a perspectiva do ocio, senón baixo a responsabilidade de que todo saia ben e de que esta marca de primeiro nivel, que é a nosa feira, sexa tamén máis lonxe cada vez mantendo esa denominación e ese recoñecemento de internacional. Pero se hai algo que nunca cambia é a ilusión por facer pobo, por facer Lalín. Sei que o alcalde e gran comendador, cando nos impón esta capa, busca recoñecer a quen traballou por e para Lalín, ou ben, animar a seguir facendo. No meu caso, esta honra leva implícita a exixencia de dar aínda máis porque amar a Lalín non é só un orgullo, senón que é demostrar compromiso. Por iso, como nova comendadora, o meu xuramento non será só defender e degustar o cocido de Lalín, senón tamén o de seguir traballando con afán por Lalín e pola súa xente, mantendo vivo o espírito desta festa e levando con honra o nome de Lalín alá donde vaya. Por moitas máis edicións exitosas desta nosa feira que tan parellas van á miña propia historia. Moitas gracias. Nacido en Monforte de Lemos, licenciado en Ciencias Económicas y Empresariales por la Universidad Complutense de Madrid, doctor en Ciencias Económicas y Empresariales por la Universidad también Complutense de Madrid, profesor de Economía Aplicada de la Universidad CEU San Pablo, asesor del Gabinete de Presidencia de la Xunta de Galicia del 2009 al 2012, consejero de Economía e Industria de la Xunta de Galicia, consejero de Economía, Empleo e Industria de la Xunta de Galicia, vicepresidente segundo y consejero de Economía, Empresas e Innovación de la Xunta de Galicia, vicepresidente primero y consejero de Economía, Industria e Innovación de la Xunta de Galicia,
de mayo del 2022 a junio de 2023, diputado del Parlamento de Galicia de septiembre del año 2016 a agosto de 2023, diputado del Congreso de los Diputados desde el año 2023 y en la actualidad presidente de la Comisión Mixta para la Unión Europea y portavoz de Industria del Grupo Parlamentario Popular. Él es don Francisco Conde López. Xuro defender o concello de Lalín e adquiro o compromiso de degustalo ao menos unha vez ao ano, a ser posible en compañía dos comendadores. Impone la capa don Andrés Ramos Castro. A ver, Andrés. Ponlle ben o lombo con non lle peixo. Autoritate quam mi costionis dignitas concedit, te comendatore nominamos. Benvido, Paco. Dejamos la idea que puede llevar el estadullo a la Comisión Europea, que buena falta hace. Presidente da Xunta de Galicia, gran encomendador, autoridades, por suposto, comendadores do cocido e compañeros que nos incorporamos, en primeiro lugar, un sentimento de agradecemento. Moitísimas grazas porque é, de logo, un auténtico orgullo poder ser comendador do cocido. E, se me o permite o alcalde de Lalín, voume referir a vostedes como veciño que me sinto deste concello, como veciño que fun, e como veciño que de alguna forma hoxe adquiro pois ese compromiso de levar o cocido de Lalín alá por todas as terras onde poda estar. O cocido de Lalín e Lalín a súa xente xenerosa e sobre todo xente de acollida. E seguramente eses son os dous valores que tamén representan o cocido de Lalín. Sempre hai un momento, eu sentime no seu momento enormemente agradecido pola acollida que tiven aquí. Hoxe me sinto especialmente agradecido tamén por recibir este recoñecemento. Dende logo, eso significa, querido alcalde, querido gran encomendador, un enorme compromiso que asumimos e que, dende logo, vamos a traballar para que este cocido poda ser, siga sendo unha referencia dende o punto de vista gastronómico do que significa Lalín e tamén do que significa Galicia. Por eso, queridos comendadores, querido gran comendador, sempre Lalín e sempre o cocido Lalín. Naceu en San Salvador de Combarro, en Rodeiro, no ano 1978. Actualmente é presidente da Diputación Provincial de Pontevedra, cargo que exerce dende o ano 2023. É licenciado en Dereito pola Universidade de Santiago de Compostela, desenvolveu o seu labor profesional na empresa privada como técnico de organización e en diversas empresas do sector servicios e outros. Ao longo da súa andaina política foi concelleiro en Rodeiro e alcalde do municipio dende o ano 2011, cargo que revalidou con maiorías absolutas no ano 2015 e 2019. En 2021 foi nomeado delegado territorial da Xunta de Galicia en Pontevedra ata tomar posesión como a presidente provincial no ano 2023. El é don Luis López Dieguez. Xuro defender o cocido de Lalín e adquiro o compromiso de degustalo, polo menos unha vez ao ano, a poder ser na compañía dos comendadores. E vai no capar don Víctor Manuel Vázquez Portomeño.
Apado queda. Gracias, Víctor. Autoritate, quam mi costionis dignitas concedit, te commendatorem nominamos. Benvido. Vai firmar. Bueno, moi bons días a todos e a todas. A verdade é que vos coñezo prácticamente a todos e pode parecer semellar que pronunciar unhas palabras resulta doado e confeso que non. Lalín, Feira do Cocido, Pepe Crespo. Unha capacidade infinita para convertir o normal en extraordinario. E falo por min, que seguramente, ou penso que a diferencia de outros compañeiros de capa, esta especie de empadronamento oficioso ou certificado de empadronamento oficioso pois fai que me sintan como cambote que son, que o xintelicio dos que vivimos en Rodeiro, esa vinculación con Lalín que faga que se me vexa por aquí moitas veces. Eu vivín aquí 5 anos, teño no ámbito profesional, pois comparto escenarios con autoridades que están aquí, con Pepe Crespo como anfitrión e tamén, que non é a primeira vez que poño unha prenda de Florentino, pero sobre todo cocido, que é o quilómetro cero da gastronomía galega, ese punto de encontro onde sempre hai que volver e do que recoñezo que sinto ata morriña desde o momento no que o presidente Rueda pois me encomendou outras responsabilidades aquí fora do Deza. E si Lalín, casa de portas abertas, o cocido, un amigo na mesa, e Pepe Crespo, esa persona que sempre rescata, que eu son con razón o seu fillo político, como non vai ser un día especial para mí? Tan especial como o cocido, que transforma e convirte o normal no extraordinario. Extraordinaria é a miña honra e gratitude por recibir isto. E son novo, relativamente novo. E hai quen di por aí que, según se van cumplindo anos, o que fai é tirar as cousas que non son importantes e gardarse realmente importante. Así que eu gardo con moitísimo recordo aquel rebulir entre as pernas de miña avó e miña nai cando estaban aos potas o lume para realizar un cocido nos principais eventos de encontro familiar, incluído no mes de setembro, na festa parroquial, que a veces había moitísimo calor. Ali estaba o cocido. Como tamén gardo con moitísimo recordo, é moi bo arremangarse para traballar a reo. Non quedaba máis remedio. Cando chegaba a matanza, estou falando moito antes da canción de Galicia Caníbal e tamén de que fose unha festa etnográfica. E gardo magnífico recordo das noites do cocido, a do sábado po domingo, porque salíase sempre de marcha. Oye, lembrazas dificilmente confesables aquí en público, pero, para a tranquilidade dos meus, todas alegres e felices. E gardo, sinto e coido as amizades, as experiencias, as ensinanzas que tiven aquí en Lalín e que levo comigo. Por iso que, para min, non fai falta explicarme o especial e o importante que é recibir esta capa, porque é un dos maiores privilexios que ten unha persona que naceu no Deza. Así que, bendita hora que me chamou Pepe, eu estaba ali en Pontevedra, das poucas veces que lle collo a primeira, para trasladarme, pois isto, non? Eu, como sempre, pensei que me iba a orientar, solicitar ou aconsellarme, pero non. De novo, volve a convertir o normal en extraordinario. Sí e non. Pedirme que o 23F de 2025 me vista esta capa. E eu decidín aceptar o modo lalinense, con razón ou sin ela. Estarei á altura, de verdade, eternamente agradecido ao pobo de Lalín. Viva a encomenda, viva o cocido. Grazas de corazón.
subcampeona olímpica en los Juegos Olímpicos de Tokio 2021. Ha participado en 7 Juegos Olímpicos de manera ininterrumpida desde los Juegos de Sídney en el año 2000 hasta los últimos Juegos Olímpicos, celebrados el pasado mes de agosto en París 2024. Se ha convertido en la mujer española con más participaciones olímpicas. A lo largo de su carrera deportiva ha conseguido grandes logros deportivos, como son su plata olímpica, 6 diplomas olímpicos, así como ha logrado ser 2 veces campeona del mundo y 6 veces campeona de Europa, entre otros. No solamente se ha centrado en su carrera deportiva, sino que también se ha centrado en su formación académica, obteniendo el grado de fisioterapia y la diplomatura de maestra. A nivel personal, la maternidad ha sido su gran medalla y la conciliación su gran reto diario. Unha verdadeira honra para Galicia, dona Teresa Portela Rivas. Prometo defender o cocido de Lalín e adquiro o compromiso de degustalo, polo menos unha vez ao ano, a ser posible na compañía dos comendadores. Impón a capa don Antón Lamazares. Autoritate, quam mi costionis dignitas concedit, te comendatrici nominamos. Bienvenida. Bienvenida. Va a firmar. Bueno, moi bons días a todos, presidentes, señor alcalde. Moitísimas gracias, hoxe un día pois, que me sinto moi privilexiada de poder estar aquí con todos vos, desde que se me nomé como comendadora, sobre todo coñecendo a historia que hai detrás. E síntome orgullosa de poder compartirlo con todas as celebridades que hai hoxe aquí. A verdade é que, vou vos dicir, o cocido é de Lalín, pero a verdade é que sinto que o cocido é de todos. E digo isto porque síntome moi galega, síntome orgullosa de todo o que temos e cando viaxo polo mundo, cando fanlo de Galicia, entre outras cousas, pois o cocido de Lalín, no? Que é un cocido de todos que temos que disfrutar e, sobre todo, penso que temos que seguir conservando as nosas tradicións, a nosa gastronomía, a nosa cultura galega, e por iso decidíme a aceptar este reto de poder estar aquí e polo menos unha vez ao ano tomar cocido. Como deportista que son, terei que buscar a fecha oportuna, pero aquí estarei. Moitísimas gracias. Licenciado en Medicina e Cirurxía pola Universidade de Santiago de Compostela, funcionario do Corpo Especial de Xestión e Administración Sanitaria, máster en Alta Dirección Hospitalaria pola Escola de Administración de Barcelona, diplomado en Dirección Hospitalaria pola Escola Nacional de Xerencia Hospitalaria e Escola Nacional de Sanidade, diplomado en Sanidade pola Escola Nacional de Sanidade, membro do Comité de Dirección do Comité Executivo do Partido Popular de Galicia e do Comité Executivo Provincial do Partido Popular de Ourense, diputado do Partido Popular por Ourense no Parlamento de Galicia dende o ano 1997, portavoz de Sanidade na quinta, sexta, sétima, octava e novena legislaturas, mellor parlamentario de España no eido sanitario, elixido pola revista especializada Redacción Médica, e presidente do Parlamento de Galicia na 11ª, 12ª legislatura. Por eso din que o Parlamento goza de boa saúde. Con todos vostedes, don Miguel Ángel Santalices Vieira.
Prometo defender o cocido de Lalín e adquiro o compromiso de degustalo polo menos unha vez ao ano, a ser posible, na compañía dos comendadores. Pon a capa, don Rafael López López. Autoritate quam mi costionis dignitas concedit, te commendatore nominamos. Benvido. Vai firmar. Bueno, primeiro, presidente, alcalde, señor embaixador, comendadores, novos comendadores, veciños, hoxe nos acompañades neste acto. Primeiro, darlle as gracias ao alcalde de Lalín. Eu, o alcalde de Lalín, teño os veciños, tamén agora me refero. Podedes presumir de ter un alcalde, como definí no seu día, ao que non se lle escapa unha lebre. Ten esa habilidade de sempre buscar o mellor para o seu concello e a boa fe que o consigue. Defender o cocido, eso é fácil, e as bondades do cocido, pois, explícaas perfectamente o doutor González Juanatei, que é por quen nos debemos de deixar levar. Pero o máis importante é defender os valores de Lalín, a cultura de Lalín, a amabilidade da súa xente. Eu aquí sempre me sentín cómodo, sempre me sentín querido e teño con Lalín unha relación entrañable. Eu xa sei que todo xira ao rededor de Lalín. Todo, todo. Aquí, se hai que falar de aeropuertos, Lalín está no centro. Todo, isto hai que telo claro. Todo o mundo que é de Lalín sinte un orgullo especial de pertenza a esta terra. E, ademais, o explican con fachenda. Presumen e mesmo discuten, pero hai que arrugarse na discusión, porque eles imperan e teñen claro que o Lalín, centro do mundo, e non hai nada máis. Espero que sea a última vez, permítame estas dúas licencias xa para rematar, que sea a última vez que Rafa López me ponga a mão encima, porque... E explico por qué. Rafa López é o xefe de oncoloxía do Clínico de Santiago. É mellor que non che toque, por lo tanto, espero que sea a última vez. E agora un par de consellos, e así tamén aproveito para dar as gracias. Fai pouco tuve un resbalón, non un político, un resbalón que tuve unha caída que me lesionei e quero lle transmitir un par de mensaxes. Primeiro, estou moi agradecido a moita xente que me chamou preocupada por o percance que tuve, e fruto dese percance tamén aprendí moitas cousas. Podemos caer en calquer momento, sobre todo en Galicia que se chove. Recoméndolle que leven zapatos de goma rayao, porque eu levaba zapato de goma liso, e o liso prodúcese o resbalón. Segundo, cando estar no chao hai que ter paciencia. Encárganse varios de coordinar todo o que hai que facer contigo. Non mover es de cadera, non mover tal, cuidado, pero sé paciente. E por último, ser sumisos. Non te podes lavar, non te podes vestir, e tamén moi importante, perdamos o pudor. Eso é básico. É un consello que eu lle transmito. Ojalá nunca caiga, pero por si caen,
levar ese dicionario. Moitas gracias e viva Lalín. E para pechar o capítulo xeral da encomenda, fai uso da palabra o gran comendador da encomenda do Cocido de Lalín, don Xosé Crespo. Querido presidente Alfonso Rueda, delegado do Goberno, conselleiros e autoridades, compañeiros do Senado, que eu creo que é a vez que máis representación hai na Feira do Cocido, e queridos comendadores, tanto os comendadores que fan a encomenda desde sempre, como os novos comendadores que a partir de agora sodes un pouco fillos adotivos de Lalín. Xa vedes o grosor que ten o libro de honra da encomenda, xa ten unhas cuantas follas. Por lo tanto, xa hai moitísimas persoas que defenderon Lalín, tanto na parcela persoal como no ámbito onde lle tocou traballar. Eu non me quero alongar moito, porque vamos ben de tempo, pero vamos xustos. Simplemente quero facer unha pequena mención aos comendadores deste ano. Querido embajador, muchísimas gracias por aceptar ser pregonero del Cocido. No era normal que trajéramos a un embajador, no era habitual hasta ahora, pero como la Feria del Cocido adquirió la dimensión internacional, pues el hecho de que usted haya aceptado para nosotros es una gran oportunidad y una tranquilidad. El Cocido, allá por su tierra, aún no era muy conocido. A partir de ahora será ya un poquito conocido. Y luego, además, pues yo creo que podíamos decir que el Cocido de Lalín a partir de hoy es como el reinado de Felipe II, que ya no se pone el sol. Nace el sol en Japón, luego tiene que dar un pequeño salto por Oriente Medio, donde no le tienen mucho cariño al cerdo, y ya aterriza en Europa y nos vamos a América. En todos esos sitios hemos hecho cocidos, en Norteamérica, en Sudamérica, por supuesto en Europa en varios sitios, y algún día espero poder hacerlo en Japón. Sé que para usted ha sido un sacrificio importante. Ayer hicimos una tournée desde las 9:30 de la mañana hasta las 12 de la noche. La cosa no fue pequeña, pero me decía que voy a tener que cambiar el informe que contaba hacer de esta visita a Lalín, porque le sorprendieron nuestras empresas, le sorprendió nuestra cultura gastronómica, le sorprendió nuestra artesanía. En definitiva, que yo estoy muy feliz de haber compartido con usted ayer un día, empezando ya el viernes con la Gala del Cocido. Muchísimas gracias, Takahiro Nakamae, por haber aceptado ser comendador y pregonero de la Feria del Cocido, la 57 edición de la Feria del Cocido. Querido Lugués, querido Luis López, voy a ir por este orden porque así ya os estoy viendo a todos. Querido Lugués, sin duda para min é especial que ti sexas comendador do Cocido. Naciches nestas terras, criáchete nestas terras e quérelle estas terras. Bueno, eu sei que ás veces se cadra molestote demasiado, pero quero que sepas que as capas dámolas polo que se fixo, pero sobre todo polo que se pode facer. Así que moitísimas gracias. Moitísimas gracias. Moitísimas gracias, Lugués, porque para nós é unha satisfacción e para min, persoalmente, xa te podes imaginar, inda que ás veces pois non estemos de acordo en algunha cousa, podes te imaginar que é unha satisfacción profunda. Eu síntote como un amigo e un compañeiro destas terras. Querido Santalices, sin dúbida, dis que a min que non se me escapa unha lebre, que non che escape a ti, porque a min escaparonche se beben delas, eso aseguro-cho. Pero, en todo caso, o que che podo asegurar é que a ilusión que ti tes con Lalín non a ten moita xente. Eres de Ourense, pero non hai evento cultural, os gastronómicos tamén lle gustan, pero menos. Pero non hai evento cultural que non este Miguel Santalices en Lalín. Eu creo que de todas as inauguracións e exposicións que se levan feito en Lalín, ele é un gran amigo de todos os artistas plásticos, que non estuvera Miguel Santalices. Por lo tanto, era unha obrigación que tiñamos contigo desde hai tempo e saldámola de algún xeito, pois poñéndoche esta capa e declarándote como un fillo adoptivo de Lalín. Doña Arancha e don Javier Mol, la verdad es que vivir en un pueblo como Lalín, que no eres ciudad, ni eres grande, ni eres pequeño, ni eres ciudad dormitorio, ni estás en la periferia de ninguna de las grandes urbes, es difícil sacar la cabeza. Es muy difícil en este mundo globalizado y tan complejo. Y Lalín queremos ser un ayuntamiento que tenga vida propia, precisamente porque queremos tener algo que decir en el contexto de la geografía gallega.
Y eso, por eso nos inventamos cosas como la encomienda del cocido, como la feria del cocido, no tan solo para difundir nuestros productos, sino también para que de alguna manera nos valgan de embajada. Y yo les agradezco mucho a ustedes que estén hoy aquí, porque a veces para las empresas lo primero que prima es la rentabilidad. Y a veces mantener ediciones, pues desde el punto de vista económico no es lo mejor para una empresa, pero a nosotros nos da notoriedad, no solo a la LIN, sino a la comarca de Deza y Tabeirós, con la edición que tienen aquí. Y por supuesto, esa notoriedad viene de que si no hablan de ti no existes. A veces te dan caña, bueno, es normal, pero es importante que hablen de uno. Es importante que hablen de un pueblo porque eso te pone en el mapa y nosotros queremos estar en el mapa y luchamos encarecidamente, aunque a veces pues gente como Miguel Santalices nos diga que presumimos demasiado, pues luchamos por precisamente tener un sitio en el que estar y en el que presumir y nos sentimos muy orgullosos. Así que muchísimas gracias por la apuesta que han hecho por muchos sitios de España, pero en este caso por la comarca del Deza. Muchísimas gracias y es un honor que sean comendados del cocido. Querida María, bueno, la verdad es que con el Celta, aquí hay más afición al Celta que a cualquier otro equipo en la Liga. Estás jugando en casa, nunca mejor dicho. Espero tener buena suerte contigo en el sentido de que nosotros ya llevamos haciendo cosas con el Celta. Fuimos a hacer una especie de cocido a Ucrania cuando jugaban la Champions. No salió bien, pero tampoco salió muy mal. Hoy a Ucrania pues no sería posible ir en aquel momento. Y recuerdo, tengo una grata sensación de aquel año y sobre todo de haber llevado el cocido para darle a los jugadores después de jugar. Antes pues a lo mejor no es posible. Pero quiero contaros una anécdota a todos y es que el resbalón más grande de la historia de la encomienda del cocido se produjo en aquel momento. El rey del mambo en el deporte a nivel gallego era Mostovoi. Entonces conseguí recomendación para que Alexandre Moscovoi fuera comendador del cocido. Y lo invitamos a venir y aceptó. Y juró defender el cocido. Y estuvo bien. Pero al terminar, en aquel momento, pues como estaba en la cresta de la ola, los periodistas se dirigieron a él y le preguntaron qué le parecía ser comendador del cocido y si le gustaba el cocido. Y dice, yo no comí cocido en mi vida ni lo pienso comer. Por lo tanto, espero que ese resbalón no se produzca con usted, María. Gajes del oficio. Yo creo que fue el gran resbalón que tuvimos en todos estos años de encomienda. Yo no sé si era musulmán o no sé, pero lo que es cierto es que no le gustaba el cocido. Querido Acisclo, tú mismo dices bueno, María, y sobre todo te quiero agradecer una cosa, que me fijé en ti para pedirte que fueras comendador, para buscar recomendación para que fueras comendadora del cocido, porque amas a nuestro país e defendes Galicia como un sitio singular, non mellor que ningún, pero tampouco máis malo. E o feito de que o Celta, cando estás nesas campañas internacionais e nacionais, pois poñas elementos de galeguidade como fai agora o Celta, para non ser unha motiva de satisfacción, porque iso é fazer país. Así que moitas gracias por esa iniciativa, que realmente é polo que te escollemos fundamentalmente, tamén polos teus méritos e polo que podes facer no futuro, pero sin dúbida por eso é unha parte importante. Querido Acisclo, vamos a ter que nombrar fillo xa de Lalín porque estás casi tanto en Lalín como na túa terra, pero Acisclo é un home xeneroso, un dos grandes artistas plásticos de Galicia e sobre todo é unha gran persoa. Esa escultura que vedes aí, que é unha peregrina, que de momento está en poliéster, algún día estará ou en ferro, ou en bronce, non o sei, pois foi donada por el. Veu facer unha exposición aquí, unha gran exposición no Museo de Lalín, e logo encima, aínda por riba, nos donou esa escultura para Lalín, que poñerémola, si podemos, no centro, onde se xuntan os dous camiños de Santiago, o camiño de inverno e máis o camiño Sanabrés. Si podemos buscar un sitio axeitado, ali irá esta escultura cando a teñamos fundida. Moitísimas gracias, non che dou a capa pola escultura, douche a capa, damosche a capa os de Lalín pola túa trayectoria e sobre todo porque estás connosco moitos días. Gracias. Maripaz é unha compañeira e amiga, que podo eu dicir dela? Que ten un carácter que non é moi parecido ao meu, o cal iso é bo para traballar, porque senón sería complexo. Ela é unha das grandes facedoras no grupo municipal e, por tanto,
eu creo que Lalín está en deuda cunha muller que traballa tanto como ela e, sobre todo, con ese carácter tan amigable que ten para cando hai que afrontar un problema, que non son poucos os días que toca iso. Así que moitísimas grazas, Maripaz. Estou convencida de que seguirás traballando mellor que nunca agora con esa capa. Sobre todo os días de frío podes vir con ela que xa estás cerca. E, querido Paco Conde, tiña unha deuda contigo desde hai un século non, pero algo menos, pero hoxe, mañá, pasado, a verdade é que por moitas razóns, entre elas porque viviches en Lalín há algúns anos, pois era obligado que ti tuveras a capa do cocido. Agora non estarnos que faceres da Xunta de Galicia, estás noutras latitudes, é o presidente da Comisión da Unión Europea, que convócala moito, eso é certo, eso é boa cousa, eso quere decir que ten moito traballo. E, querido Paco, a verdade é que Lalín presumimos de ser un pobo agradecido. Andrés Sabio, e teño que decir que para os lalidenses, para nós eres un máis. Ainda que naciches en Monforte, a segunda patria túa pois ten que ser Lalín. Así que moitísimas gracias. E remato contigo, Teresa. A verdade é que unha deportista das máis laureadas que hai en España e que foi a 7 Xogos Olímpicos. Quen pode aguantar 7 Xogos Olímpicos? Casi ninguén, só ti. Eu creo que non hai forma humana de que físicamente poida aguantar un tanto tempo a ir na cresta da ola. Eu non che damos estos de Lalín pola túa trayectoria, que tamén, senón polo que representas para Galiza, dixéchelo no teu discurso, porque eres galega e sintes a galeguidade. E o cocido, nós temos o privilexio de ennoblecelo. Cando discutimos cos de Lugo, que din que é mellor o deles con noso, eu non lle digo que non é certo, María José, eu digo que o mellor se cadra é mellor con noso, non o sei, pero o relato ganámolo nós. O relato vale cartos, nos mundos que corren vale cartos. Así que moitísimas gracias por aceptar, por ser unha galega de pro e por presumir de Galicia e da súa gastronomía, porque o cocido é o plato rei da gastronomía galega. E remato agradecéndolle ao Concello de Boqueixón, eu sou o alcalde que está hoxe aquí, hermanámonos, cada ano sempre temos unha novedade. A novedade deste ano é o hermanamento ca Festa da Filloa del Estedo. A filloa é algo obligado no cocido. O cocido pode levar un feixe de postres, algún poñenlle hasta 7 ou 8, hasta algúns psicodélicos que nunca tuveron que ver co cocido, pero o que é obligado é sempre a filloa. Así que a filloa faremos cousas, a filloa vai facer cousas con Lalín, a comida oficial da Festa de Filloa del Estedo vai ser o cocido de Lalín, feito por un de Lalín, e nós tamén corresponderemos o mellor que poidamos, querido Ovidio. Así que moitas grazas por esa iniciativa de hermanar a filloa, que foi cousa túa, que a Festa do Cocido de Lalín, para min é unha honra, e eu quero rematar agradecéndovos a todos que estedes hoxe aquí. Probablemente se houbera capas para todos merecíades capa, non teño ninguna dúbida, pero o que é certo é que pouco a pouco irémolo facendo, pouco a pouco iremos engrosando esta encomenda destos novos embaixadores de Lalín. Ahora sodes embaixadores, pero non pagamos nada. Por lo tanto, cada vez que teñamos que tirar de vos e vos chamar. Oye, que temos este probleminha co cocido, hai que intentar echar unha mano. E querido pregonero, hoy eres el que más mandas en Lalín, después del presidente Rueda. El presidente Rueda hai que tenerle culto y pleitesía porque es el presidente de la Xunta de Galicia. Pero hoy, después de Rueda, eres el que más mandas en todo. Es decir, puedes ordenar hacer cualquier cosa, cortar una calle, hacer lo que te dé la calle, no hay ningún problema. Hoy eres el alcalde de Lalín. Así que muchísimas gracias por tu presencia hoy aquí e a todos vos que disfrutedes do día, o día veunos de encarga, non é o mellor día, choveu toda a semana, choveu onte pola mañán, que mollámonos o señor Tajajiro e máis eu, e choverá mañá, me parece que tamén chove, pero hoxe escampa. Non sei se a tarde choverá, pero hasta que acabemos os actos non vai chover. Así que moitísimas gracias a todos, pasade o ben, disfrutade do día e algúns xa nos veremos ao longo do día e se non hasta o ano que ven. Moitísimas gracias. Ahora temos que ir poñer as maus. Poñémonos en pé para escoitar o himno do antigo reino de Galicia.
e comendadores se sitúen no centro coas autoridades para unha foto de grupo e darlle un fortísimo aplauso, como non, ás novas comendadoras e comendadores do cocido 2025. Estamos aquí, xa vedes que se está facendo a foto oficial. Temos ao alcalde de Lalín no centro, José Crespo. A súa esquerda, dereita, desde a pantalla está o presidente da Xunta de Galicia, Alfonso Rueda, e a súa dereita, esquerda, na vosa pantalla, está o embaixador plenipotenciario extraordinario. Señoras e señores, e a benvida ás novas comendadoras e comendadores do cocido da Feira do Cocido de Lalín. Unha vez que rematen os actos na Casa Consistorial, sairá a comitiva cara ao grande desfile da 57ª edición da Feira do Cocido de Lalín. Arriba, tal igual, para que la gente... Explicaba Jacobo Pérez o que vai acontecer a continuación. A xente está indo cara ao piso superior desta casa consistorial do Concello de Lalín, onde vai ter lugar a firma no libro e tamén a impresión das mans no molde. Xa está preparado, estamos vendo ese molde xa listo, temos aí en plano principal, estades vendo o molde desta 50ª edición da Feira do Cocido de Lalín. Aí o embaixador extraordinario e plenipotenciario do Xapón, Takahiro Nakamae, vai facer a impresión das súas mans nese molde. Esta é unha tradición que se fai en todas as encomendas do cocido. Estamos na 21ª edición da encomenda do cocido. Sabedes que esta encomenda do cocido, organizada pola Sociedade sen ánimo de lucro da encomenda do cocido, comezou no ano 2000. Xa está subindo por esas esqueiras o embaixador do Xapón, Takahiro Nakamae. Vai coa capa que xa lle posta, a súa capa de comendador do cocido, como ademais de pregoeiro deste ano, vai ser tamén comendador do cocido. Eso vai ser de por vida. Xa vedes aí esa sala, preparada e lista para o acto. Este é o salón de plenos, o salón de plenos do Concello de Lalín, aquí onde se deciden tantas e tantas cousas importantes para o Concello, e hoxe vai ser testemunha desta impresión das mans do embaixador extraordinario e plenipotenciario del Japón en España, don Takahiro Nakamae. Estamos vendo aquí o ambiente nesta casa consistorial, vemos xa pasou o momento tan emocionante desta encomenda do cocido, esta xente saudándose, falando entre ela, temos a concelleiros de Lalín, temos autoridades, deportistas e tamén veciños, acompañantes, vemos a representantes da Garda Civil, e xa vai entrando o alcalde de Lalín, José Crespo, o presidente da Xunta de Galicia, Alfonso Rueda, o presidente da Diputación de Pontevedra, Luis López, e o embaixador del Japón en España, Takahiro Nakamae. Están agardando a que cheguen o resto das autoridades. Tamén sabedes que xa temos preparada, por outra banda, na propia praza do Concello, temos xa preparado todo o evento para logo escoitar o pregón desde a praza do Concello, o pregón que será a cargo de Takahiro Nakamae.
neste salón de plenos do Concello de Lalín. Xa está o alcalde Pepe Crespo indicándolle a Takahiro Nakamae, embaixador del Japón en España, como ten que proceder para facer a asinatura nese libro de honra tan importante e que tantas páxinas queremos encher, como é o libro no que vai escoller esas palabras o embaixador del Japón en España para deixar testemunha do que foi este día tan especial para él. Contaba o señor Takahiro Nakamae, contaba que onte estivo de paseo polo Concello de Lalín, puido visitar restaurantes, puido visitar diferentes lugares da vila e desde logo fixo unha inmersión especial e o mismo o afirmaba, foi algo moi emotivo. Afirmaba o embaixador que agora está asinando no libro que isto é algo especial, é un símbolo da unión entre povos, como é o povo xaponés e o povo non só lalinense, senón o povo galego. Vemos aquí a asinatura en directo, esas verbas que deixa para a posteridade o embaixador extraordinario e plenipotenciario del Japón en España, Takahiro Nakamae. Non vos preocupedes que se non temos a ocasión de ver as verbas aquí en directo, ímolas poder ver, pois este libro é non só do Concello de Lalín, senón que este é un libro de todos os galegos, o que vamos poder acceder a él e ver cales son esas palabras escollidas polo embaixador del Japón en España para deixar para sempre recollidas neste libro neste día 23 de febreiro do 2025 en Lalín. Unha data tan especial como a EA de hoxe, unha data que conmemora a poeta Rosalía de Castro e o pintor lalinense e universal La Xeiro. Está o embaixador do Xapón redactando esas verbas tan emotivas que de segures está a deixar. Está comendado, leva a súa capa de comendador da Feira do Cocido de Lalín. E estamos vendo que está moi ben rodeado. Temos as autoridades, como podedes ver, está o presidente da Xunta de Galicia, o alcalde de Lalín, o presidente do Parlamento de Galicia e o vedes á esquerda do alcalde, don Miguel Santalices, está a tenente alcalde Paz Vega, que tamén hoxe foi feita comendadora da Feira do Cocido. Ela mesma dicía que foi un honor para ela. Falando con Alfonso Rueda, temos ao matrimonio que é vicepresidenta e presidente do Grupo Prensa Ibérica. Ela é Arantxa Sarasola Ormazábal, é a vicepresidenta, e ao seu carón está Javier Molde Miguel, que é o seu esposo e presidente do Grupo Prensa Ibérica. Ese salón de plenos está apabullante, cheo de xente bule, de periodistas, medios de comunicación, diferentes autoridades. Estamos vendo tamén a Teresa Portela aí, ollamos ese momento, esa impresión desas verbas no libro do Concello. Está tomándose o seu tempo o embaixador do Xapón, o que nos di que é algo honorífico para nós. Escolleu con moito sino, con moito cariño e moita simbolización as verbas que formarán parte xa da eternidade deste libro do Concello de Lalín. Decía Miguel Santalices que a xente de Lalín está orgullosa de ser de Lalín. E non é para menos. Hoxe é un día para sentir amor, cariño e respeito pola nosa terra. Xa case Takahiro Nakamae está finalizando esas verbas que quedan impresas neste libro no 23 de febreiro do 2025 nesta 57ª edición da Feira do Cocido de Lalín. Xa firma 23 de febreiro do 2025. Hoxe un día solleiro en Lalín, un día de conmemoración, un día no que podemos sorrir e sentir orgullo do noso pobo galego, que vai máis aló da gastronomía, pois a gastronomía é convertida en cultura, en socioloxía, quase antropoloxía. E aí temos xa a firma Takahiro Nakamae,
en Lalín ao 23 de febreiro do 2025. Que o propio embajador del Japón, aí o ten, firmou ese momento de unión, aí o tedes, Takahiro Nakamae, embajador del Japón. Un momento de unión importantísimo, pois tamén a cultura xaponesa é unha orgullosa do seu pasado, tanto como a nós os galegos. Temos outro plano xeral do Salón de Plenos, xa se está preparando todo para que o embaixador coloque as súas mans nese bloque, o mesmo que no Paseo das Estrelas de Hollywood, pero moito millor. Aí xa temos, xa se vai colocando e preparando para poñer as súas mans. O alcalde de Lalín explícalle como ten que facer. Non creo que o noso querido embajador del Japón fixera isto con anterioridade, pois non é algo habitual para un diplomático, para unha persoa de tanta relevancia como a él. Aí va, quenta un pouquiño as mans, o sorriso nos beizos, e este acto de honra, este acto conmemorativo, aí temos para sempre as mans da primeira vez que unha persoa de nacionalidade xaponesa e de tanta relevancia como é o embaixador extraordinario e plenipotenciario del Japón en España coloca as súas mans para sempre, pa posteridade nese bloque. Xa temos aí impresas as mans, este momento tan emotivo, tan especial. Podemos ver agora o momento do lavado desa auga. O simbolismo desta acción é algo que o que lle debemos a súa iniciativa, lle debemos á sociedade da encomenda do cocido, que non para de debullar ideas para levar a gastronomía do cocido aló, máis aló das nosas fronteiras galegas, españolas e europeas mesmo, máis aló dos océanos, que chegue ata Xapón. Para sempre estamos irmandados esta feira do cocido de Lalín co o conxunto do pobo xaponés. Xa estamos listos neste acto tan especial, estamos seguros que aínda queda o momento de emoción que vai ser o pregón do embajador del Japón en España, Takahiro Nakamae. Eso vai ter lugar despois na propia Praza do Concello, onde xa están dispostos, estamos vendo como xa está disposto todo na Praza do Concello, xa oímos ver, estamos aquí no Salón de Plenos e agora cortamos retransmisión porque xa ímonos preparar para sair ao exterior, ao pregón e ás entrevistas cos persoeiros. Quedade con nós e ata agora. Polo visto teño que descubrirme a mí mismo, teño que saber, teño que decir quen son, e eu non me conozco, non sei quen son. Bueno, José Otero Abeledo, pouca xente o reconocerá por ese nome, laseiro prácticamente todo o mundo. É para mí un genio, un dos mellores artistas do século XX.
Nace o día 23 de febreiro de 1908 nunha familia de labregos no lugar, na parroquia de Don Ramiro do Concello de Lalín. Desde pequeno dicen todos os lados que o que lle gustaba era dibuixar. Un don nato xa para o dibuixo, unha destreza do dibuixo casi perfecta. A súa maestra, doña Teresa, que tuvo sempre memoria feliz dela e falou sempre maravillosamente dela, douse de conta de que el tiña moitas facilidades para o dibuixo. Ela foi quen lle enseñaba xa pinturas de Goya, de Velázquez, de Rembrandt, e co rapaz veía con un asombro extraordinario, non? Pero tamén coincide outra cousa, que don Ramón María Aller Ulloa, o astrónomo, regaloulle a súa primeira caixa de pinturas, cousa que el recordaba sempre. E despois a súa imaginación e a súa perseverancia que lle fixeron ser el mismo e absorber todo o que veía ao alrededor que lle podía interesar. Con só 13 anos, Laxeiro marcha para Cuba en compañía da súa nai e da súa irmá Carmen. Porque a familia tuvo que leválo para Cuba, porque éramos emigrantes, pai foi para lá, logo levounos a todos. Habana xa era unha cidade importante, viña lóxicamente de un pobrecito de Lalín, e tuvo que impactarlle moito porque xa había corrientes artísticas. Entre os veciños que ten hai un rapaz que tería 17 ou 18 ou 19 anos, non? Que era Kid Chocolate. Kid Chocolate foi un grandísimo boxeador, un campeón do mundo absolutamente brillante. E como seu pai, que seu pai era sereno na Habana, presentoulle aquí Chocolate. Tiña unha especie de gimnasio, pero estaba aberto. E ela xa iba para ali. E logo empezou a subir ao ring con el para facer guantes. Esa maneira de traballar, de boxear e de enfrentarse, tuve a oportunidade de velo en diversas ocasións na vida. Traballou de alguna maneira como dibuixante e diseñador con os publicistas. Eso tamén, de algún xeito, podes entender como el buscaba tamén o seu camiño. Pudo empezar a traballar en unha vidriera para hacer os vidrios que se facían aplomados. A parte de traballar por o día, por a noite seus pais mandaban á escola do Centro Galego en Habana, non? E ali xa empezou a ter os primeiros contactos e a dibuixar, non? É un autodidata en principio que comeza a dibuixar en Habana, en Cuba. Ao ver as pinturas de Corredoira, unha exposición que fora, decidiu que aquilo era o que quería facer el. Lalín é o refugio prustiano de Laxeiro, Botos, Hospitalillo, as aldeas de Lalín, onde el afeitaba despois da súa chegada precipitada de Cuba con 17 anos. Aló quedaron os pais e a irmá que fora con el. El volveu porque andaba enfermo, mal de saúde. Gracias aos cuidados da súa avoa, como decía el, os caldiños da avoa, el viña para morrer e sanou. E veu aquí, pero claro, a vida non era fácil, vivían aquí en Botos, eran 7 irmãos, para todos non había. Entón procurou o oficio de barbeiro, andivo de barbeiro, por feiras, puxo logo un pequeno establecemento en Prado, e logo en Lalín xa cando aprendeu algo, pero aprender foi duro, foi costoso. E foi un oficio que aprendeu a paus porque era, por lo visto, bastante malo inicialmente e facía algún desaguisado dentro dos clientes. Contaba el mesmo que nunha ocasión, cortándolle, ou afeitando máis ben, un que pareceme que era canteiro aí na parte dos Carballiños, onde había feira, meteulle un trisco nunha orella e o canteiro debía ter moi mal xenio e forza dabondo, arreoulle unha paliza que sei que deixou ao borde da morte. Recorreu as feiras todas de Lalín, era moi famoso, e aí facía retratos e facía escenas da vida mesma, non? As vacas, que están moi reflexadas tamén nos seus primeiros cadros, non? Non só persoas, senón tamén animais que el vía, ou mulleres, ou unha maternidade, cousas que ele iba vivindo, pois tamén nas feiras.
E entre cliente e cliente sempre lle chegaba o tempo para facer un dibuxiño. Por lo que a mí me contaban, había un mecenas aí da zona que gustaballe a arte, gustaballe a pintura del, e quería que produxera. Entón, cedeulle para que pudera ter un sitio onde traballar. O estudio primeiro que tuvo foi entrar a barbería e logo a saliña que lle deixaron no hospitalillo. Eso para el supoñía un lugar donde levar a cabo o que empezaba, non? El faría un boceto cando estaba traballando de barbeiro e logo ali tiña o seu estudio, non? Digamos que o seu primeiro estudio foi no hospitalillo. E os ratos que non tiña clientes, pois, era o que aproveitaba para facer bocetos, para pintar. Os afeitados e os que lle cortaba o pelo eran os seus modelos, non? Eu creo que aí penetra no que é o gran retratista, que é sacar o que hai dentro, retratar a alma. Moitas veces vamos do Prado, eu vou ver sempre as meninas de Velázquez e sempre digo, está rodeado de xente, eu sempre digo en alto, vou dicindo despatiño, é imposible, é imposible, é imposible, é imposible, é imposible, hasta que botanme fora de coño. Pensa que estou todo. No ano 1931, Laxeiro optou a unha beca da Deputación de Pontevedra, pero non a conseguiu. E entón, efectivamente, foi cando o alcalde de Lalín, pois, ao ver que non podía asistir e sabendo que era bo para ele e para o povo. Deronlle 3.000 pesetas, con esas 3.000 pesetas pudo ir no curso 31-32, 1931-1932. E comezou a asistir a clases como alumno libre na Real Academia de Belas Artes de San Fernando. O Concello de Lalín, para darlle tamén quizá uns cartos, encárgalle unha obra que iba a ser colocada no Salón de Plenos. Foi o cadro titulado A República. E, efectivamente, o ano seguinte volveuse a presentar a Diputación e aí xa directamente xa lle deron por unanimidade a bolsa e foi o que lle posibilitou estar en Madrid. Esas axudas foron definitivas. Esa é unha reflexión que se debía facer aínda na cultura de hoxe, comprendes como se pode cambiar o destino dunha persona, porque non estaba aínda definitivo que Laxeiro fose pintor, non? Cando chega a Madrid, San Fernando a él non lle vai aportar moito. Vai aportar moito máis o Prado. Porque no Prado el confróntase cos grandes maestros. E de outra parte, as tertulias. A mí Laxeiro díxome que el non iba a falar ali, que el non se atrevía a falar nesas tertulias. El iba a escoitar, porque estaba absolutamente fascinado por todo o que sabían os demais. E entón, bueno, era unha esponja, ele estaba aprendendo permanentemente, non? E aí foi o fervidoiro que confirmou que o camiño iniciado por él tiña un interés. Es que él está aquí, está en un momento que é un momento excepcional, que é un momento antes da Guerra Civil, un momento da República, donde por aquí andan Lorca, anda esto, él trata a Valle Inclán, él trata a todos los grandes, E Laxeiro un tipo espabiladísimo e habilísimo, e cunha gran pillería social. Pillería social que significa enterarte de todo e acercarte a quen sabe, acercarte a quen ten antenas. O triángulo era moi sencillo. O lugar onde dormía, o Museo do Prado e a tertulia. Bueno, cando Laxeiro retorna a Galicia, da beca de Madrid, entra en contacto con todo o galeguismo que podemos considerar histórico. Con renovadores da plástica galega. Laxeiro ven e xa coñece a Seoane, coñece a Maside e pronto será invitado a participar en exposicións. Unha delas, a do 34, que é a que ten lugar na Facultade de Filosofía, foi por invitación de Maside. E foi a primeira crítica que fixo don Paco Fernández del Riego, ya fixo sobre esa exposición, que foi un éxito rotundo. Os anos 30, Laxeiro os pasa entre Lalín e logo Pontevedra, fai viaxes a Vigo, e no 36
durante a contienda, durante a guerra no frente asturiano, Laxeiro dibuixou, dibuixou e dibuixou. Ali comparte o seu tempo. Temos que dicir que nunha certa retaguardia con Celso Emilio Ferreiro, co que tivo moita amistad, e dibuixaba sin descanso. No 42, creo recordar, é cando se veu para Vigo xa directamente, con miña avoa Luisa e miña nai, facía retratos, son anos duros, porque ao final é un tipo de obra que costaba entrar, rompía con todo o que había tradicional. Tiña que vivir de algo para sobrevivir. Temos que romper a mitología de que Laxeiro, que se dedicou sempre á pintura. Comenda do cocido, imos ver a quen podemos entrevistar. Hoxe, por exemplo, vamos a coller por aquí. Vamos a coller por aquí a don Rafa Cuíña. Que tal foi o evento? Pois, como todos os anos, a verdad que con moitísima xente, encantoume unha vez máis. Aparte eu son moi do Celta, se foi un día moi especial, ademais. Bueno. Pois xa sabemos os gustos deportivos de Rafa. Somos medio familia política, por eso me está saludando ela, por eso. Chao, Rafa, bo día. Imos ver, a xente xa se está indo cara ao pregón. Vamos ver quen collemos por aquí. Escapóusenos un pouco xa a xente, porque xa comezan a escapar. Imos coller a Miguel Santalices. Un momentiño, vamos aquí con Miguel Santalices. Moi boas. Temos a oportunidade aquí de coller a Miguel Santalices e o profesor. Hola, bon día. Bondades del cocido. O que máis sabe das bondades do cocido. Aquí don Miguel Santalices, que fixo tamén. Pero o que quería decir é que don Miguel Santalices fixo un discurso desternillante e usted un máquina. Non, un discurso desde a cercanía e desde o sentimento do aprecio que lle teño a Lalín, do ben que me sinto aquí, do cómodo que me sinto aquí, da inquietud cultural que ten esta vila, que hai que reconocerlo que é moi grande, porque é raro o mes que non hai aquí un acontecemento cultural, e gústame participar deso. Teñen un alcalde e unha corporación que pelea por eso e que loita, e aquí me sinto moi cómodo. Fixo todo iso, pero con risas, con a retranca galega e dun parlamentario, do presidente do Parlamento de Galicia, o que estamos moi orgullosos, como é Miguel Santalices. Vémonos arriba. Moitas gracias a vos, gracias. Chao. Mira, este señor é o que máis sabe. Sabe moitísimo. Miguel, é que estamos en directo, entón aquí é o que máis sabe do cocido. O catedrático de cardioloxía é o único que che di que podes comer de todo con moderación, pero non alimentos moi procesados. Pero isto é unha oportunidade excelente, ou sexa que unha lenda urbana. O señor catedrático de cardioloxía, podemos comer cocido sen risco para o corazón? Sen dúbida, pero sempre con verdura e garbanzos, pataca, pero sobre todo verduras, especialmente grelos. Se o mezclas, incluso absorbes menos as graxas, polo tanto, o cocido é un plato fantástico. Bueno, esta pregunta leva a outro, e que medido viño? O viño, con moderación, tampouco está mal, e tal, un pouco de viño. As mulleres teñen un pouco peor tolerancia cos homes, pero a poder ser pouco viño ao día, algunha vez, e sobre todo co cocido, pero pouco viño ao día. E finalmente, desde o punto da cardioloxía, como lle podemos preguntar a un catedrático como él, a sobremesa, que si filloas, que si orellas, que me diría usted? Aí o problema é o azúcar, menos azúcar. O azúcar sí que é un problema, hai que reducir a cantidad de azúcar que se consume e hai que reducir tamén a cantidad de ultraprocesados que se consume. Eso sí que é moi importante. Consumir poucos alimentos que teñan azúcar e, sobre todo, poucos alimentos que sean ultraprocesados. Esos son dous elementos que se asocian con un incremento de risco non só de enfermedades cardiovasculares, sino en xeral. Por lo tanto, azúcar pouco. Máis cocido e menos azúcar. Moitas gracias, profesor, que disfrute do día. Gracias, nada. E seguimos aquí con esta comitiva, xa estamos vendo, están soando as gaitas, estamos nos dirixindo ao lugar onde vai ter efectivamente o pregón desta 57ª edición da Feira do Cocido. Este é o momento no que estamos acompañando non só os veciños, están aquí os funcionarios públicos de emerxencias, Garda Civil, traballando para que teñamos un día especialmente seguro en Lalín. Estáse comezando a entrar unhas nubeciñas, o que se agradece, pero hai un vagariño, un pouquiño de tempo, tiñamos moi bo tempo. Pasen ustedes, señoras, pasen ustedes.
Temos tamén aquí os corpos especiais da USECIC, da Garda Civil. Diante vai a banda de gaitas, e xa estamos case chegando a esa praza do Concello, onde estamos retransmitindo en directo esta Feira do Cocido. Vai facer o pregón o embaixador extraordinario e plenipotenciario del Japón en España, Takahiro Nakamae. O seu axudante acabámonos de explicar como nos teriríamos que dirixir dun xeito educado e correcto o embaixador del Japón se estiveramos en Japón. Deberíamos decir Nakamae Takahiro-san. É un xeito de respeto, dice primeiro o apelido, despois o nome e se engade ao final esa figura san. É un xeito de dirixirnos especialmente a unha persona, non só por ser maior que nós, senón polo seu papel relevante na vida diplomática como é desde a parte do embaixador del Japón. Ímonos a chegar aquí a falar co concelleiro. Un momentiño. Hola, Belino. Que tal? Estamos aquí co concelleiro, ele tamén o presidente de Medio Rural do Partido Popular, non? Sí, o coordinador de Medio Rural, sí. E tamén está concelleiro en Lalín, unha persona moi activa na vida lalinense. Que significa para ti, Abelino, a Feira do Cocido de Lalín? Bueno, pois é un pouco símbolo do pobo. Eu desde pequeno participaba nas carrozas cos meus veciños, que íñamos ca carroza de Vilatuxe, temos ganao e demais, e é, pois, eso, pois o símbolo de Lalín é do que presumimos de moitas cousas, pero se algo presumimos, pois é do cocido. Moi ben, pois a seguir presumindo, Abelino, a pasalo ben. Pasade moi ben e disfrutade dun bo cocido. Xa temos aquí a Abelino, imos ver que máis vemos. Temos xa a banda de gaitas, como podedes ver, tamén hai as neniñas galegas, están cos nosos traxes regionais tan particulares. En primeiro plano vemos as autoridades avanzando, dirixíndose cara a ese lugar onde vai ter lugar o pregón desta 57ª edición da Feira do Cocido de Lalín. Non esquezamos, alén de todos os veciños, as autoridades, os concelleiros, están tamén os nosos funcionarios públicos. Está a Policía Local, Emerxencias, Protección Civil e tamén a Garda Civil, velando porque esta Feira do Cocido transcurra con total tranquilidade. Alá arriba, daqui detrás do mercado, está a carpa instalada con todos os postos de comida, de exhibicións que se poden degustar nesta Feira do Cocido. Aquí van as pandereiteiras dirixindo a comitiva cara a ese lugar, cara a Praza do Concello, onde vai ter lugar esta 57ª edición da Feira do Cocido, ese pregón tan especial como está tendo lugar hoxe, cando temos ao propio embaixador del Japón en España. Xa nos imos dirixindo, está o ambiente festivo, o ambiente de unión, o ambiente de cariño dese xeito de traer a cultura e a gastronomía xunto a través dun prato tan especial e tan típico como é o cocido de Lalín. Sabedes que hai unha receita oficial que podedes procurar, convídovos a que a procuredes na propia web do Concello de Lalín. Tedes que procurar a receita oficial do cocido, que non vale calquera, é que a receita oficial do cocido ten 19 ingredientes e leva polo menos 4 días que se ten que estar a preparar despois de horas de cocción. Iso amosa a importancia deste prato regional. Vemos aquí a amizades de outros medios de comunicación. Damoslle un saudiño, Antena 3. Que tal, que che parece a feira? Tamén saudando amigos. Me marchou Marina. Chao, nena. Estamos en plena comitiva. Están os churros quentando, os restaurantes que forman parte de este Feira do Cocido, Marina. Olia para lá, como a xente está
toda propia observándonos desde os restaurantes. Sabedes que os establecementos que se queren unir para servir cocido durante este mes do cocido teñen que adaptarse a un selo de calidade, teñen que cumprir unhas diferentes normativas ou protocolos para poder dar o cocido de Lalín co selo de calidade oficial do cocido de Lalín. Entre as cousas que teñen que facer, pois teñen que poñer sobremesas tradicionais, o cocido, a carne de porco do cocido ten que estar afumada e curada, e ademais teñen que poñer un prezo razoable e teñen que dar cocido durante todo o mes a diario. Isto é algo tremendo, non é sinxelo. E por aquí, que tal, está contento co cocido? No, sí, pero no lo voy a comer aquí en Chantada porque aquí no había sitio. Ala, tense que ir a Chantada. ¿Usted es de Lalín? Yo no soy de Lalín. ¿De dónde? Pues vivo en Coruña. Muy bien, tenemos a uno de Coruña y por aquí. Yo soy asturiano. ¡De Asturias! ¿Hay competencia entre el cocido de Lalín y cualquier carne asturiana? Hombre, la fabada asturiana y el pot asturiano manca un rayo, ¿eh? Bueno, en cada tierra su cosa. En cada tierra su cosa, que disfrute de la nuestra. Exactamente. Hasta luego. Chao. Desde Asturias xa vemos como imos chegando a esta Praza do Concello. O ambiente de festividade, como non podía ser doutro xeito. Están indo para a carpa, que está aquí situada na Praza do Concello. Dentro desta carpa temos multitude de... E xa parou a música. Ahora entramos na carpa a ver si podemos facer por a liña que va a conseguir. Se pueden buscar en YouTube, web del Concello de Lalín, y xa se ven, es en directo. A usted. Es un par porque hay que poner música porque me llega atrás. No, volveremos para atrás porque esta sería cada vez. En las caletas todo al revés. Venga, vamos. Venga. Sí, yo perdono, tú avísame, igual estoy yendo muy rápido, muy lenta. No, é que a ver, podemos facer unha entrevista, non? Despois. Vale. Nosotros en la tele. ¿Queréis salir? Luego busca y te hacemos una entrevista preciosa. Sí, bueno. Gratis para ser. Entra, toma, estamos entrando na carpa ou fan unha entradilla aí. Sí, está. Estamos entrando nesta carpa do cocido de Lalín. Xa sabedes que nos estades seguindo en streaming, en directo. Para esos galegos que estades fora, non podedes estar hoxe aquí con nós. A carpa é unha festa increíble, está chea de postos, de comida, pero tamén de outras riquezas lalinenses. Temos queixo, por suposto, queixerías de Lalín, pero tamén cárnicas. Temos un monte de xente, imos ver se alguén aquí nos saúda. Hola! Que tal? Estás comendo? Ben. Está moi ben, e o de arriba moito millor. Estamos chegando por aquí, que tal? Moi boas, disfrutando do cocido? Pois sí, paseando coa rapaza un pouco. Aí, collendo a xente que leva os nenos nas costas, parece que por preguntar. Como vedes, esta carpa do cocido está a tope, non colle unha soa persoa máis. Este é un xeito perfecto de apostar pola nosa economía rural e local, porque os cartos que quedan aquí hoxe quedan para o pequeno produtor, para o pequeno gandeiro, o queixeiro, o carniceiro. Deste xeito estamos difundindo as riquezas da economía rural e local polo mundo. Agora vemos como estamos disfrutando desta carpa o embaixador de Japón e o resto das autoridades, como o presidente da Xunta de Galicia, van visitar agora o posto de comida e van ver se a mellor mercan algunha cousiña. Estamos indo para aí, aí temos Cárnica Sanzo, como se están dirixindo cara lá. Aquí vai o noso querido presidente, o alcalde de Lalín, o embajador del Japón. Temos a Francisco Conde, Ana Pastor, Román Rodríguez.
Temos tamén, estamos todas as autoridades xa chegando a este posto, está a Policía Local, por suposto, coidando da seguridade, como sempre, gracias, traballando a prol da xente. Nunca esquecer a labor tan importante que fai a Policía Local para a seguridade das vilas e dos concellos rurais de Galicia. A todos eles lles estamos moi agradecidos. Temos tamén, estamos vendo aquí como o embaixador del Japón se aproxima a facer esa compra en directo. Non sabemos se o vai poder levar a Japón, pero seguramente o leve para a súa residencia en España, onde vai poder desfrutar desta carne afumada de porco. Estamos vendo tamén diferentes chourizos, xamón, Cárnicas Anzo, que, por certo, vou preguntar por aquí de onde é Cárnicas Anzo. De Lalín, Cárnicas Anzo, que é mismamente de Lalín. É unha casa con unha tradición de moitos anos, máis de 50 anos, e aquí están facendo, bueno, xa vemos todos os medios de comunicación retratando este momento tan interesante, este momento tan especial no que o embaixador del Japón vai facer a compra aquí en Cárnicas Anzo. Temos tamén as diferentes autoridades e os comendadores deste ano. Teresa Portela, a nosa medallista olímpica, estáse achegando tamén para ver ese momento desa compra en Cárnicas Anzo. Temoslle que agradecer tamén moito as persoas de Cárnicas Anzo, as mulleres que están traballando aquí hoxe, neste domingo 23 de febreiro de 2025, que traballan arreo para despachar e para facer chegar os seus produtos a todos os lados. A xente que estaba comprando tamén está, a ver que me comentan por aquí. Sí, que tal? As palomas, as pombiñas. Sí, moi ben, que tal? Contame algo da Feira do Cocido, que che parece? Moi ben, vamos a ir a comelo agora. Xa estuven aí tamén con don Román, porque eu traballo onde está isto. Onde traballa usted? Na Xunta de Galicia. Estaba con Román Rodríguez, traballa? Mais sí, na Consellería de Educación. Moi ben. A ti te vexo sempre na tele. E que tal está a xente educada das bondades do cocido? Bueno, buenísimo, eso non se pode perder. Nos agora vámoslo a tomar, viñamos nunha excursión. Ai, que ben, de onde veides? De Santiago. De Santiago? E onde ides comer? Pois na Estrada. Que non nos escoite o alcalde. Porque aquí non, xa non había sitio, Moi ben, como non había sitio, pois hasta sempre, adiós. Adiós, venga, chao. Imos agora directos para Dona Covina. Aquí temos o alcalde de Lalín, moi orgulloso de todo o que está a acontecer hoxe. Xa está dirixindo. Don alcalde, un saudiño aquí para o streaming, para os galegos que están fora. Un saudiño. A todos os galegos que están fora que celebren o cocido, que é festa de máis irmandade que hai en Galicia, porque o cocido, sin comelo con compañeiros, amigos ou familiares, non é cocido. É un plato importante, pero para que sexa un cocido de Lalín, ten que estar comido en compañía de xente a que lle tes aprecio e lle queres. Moitas grazas, alcalde. O gran comendador da Feira do Cocido, Pepe Crespo, é un das persoas que máis está loitando para levar este prato gastronómico de tanta importancia cara ao exterior. Imoslle preguntar aquí a outro dos comendadores. Me perdonas porque no hablo perfectamente el castellano. Pues hable lo que usted quiera. Soy francés. Díganos en francés, le parle français, ¿por qué le gusta el cocido? Sí, beaucoup. El cocido para mí es una cosa muy importante y como comendador no puedo pasar un año sin compartir esos momentos con vosotros. ¿Cómo se llama usted? Me llamo Alain. Alain Michaud. Alain Michaud. Vale, ¿por qué tiene tantos pins de todas las ferias del cocido que vino? Yo creo que hoy 30 años. 30. Merci beaucoup, Alain. 30 anos vindo aquí Alain Michaud, francés, a Feira do Cocido. A ver que máis temos por aquí. Que nos pode usted contar da Feira do Cocido?
Bueno, pois a min pillasme ben, ademais, porque eu son organizador da Festa do Galo de Curral de Vila de Cruces, mira que ben. Un placer, como sempre, atender a invitación de Pepe Crespo, do alcalde de Lalín. Ten moitísimo traballo esta feira e para min é un orgullo vir aquí cada ano e apoiar, como non, a un concello veciño. Pois iremos a Vila de Cruces tamén. Ata logo. Que casualidade, aquí temos o organizador da feira de Galo de Curral de Vila de Cruces. Agora está indo a xente. Don Francisco Conde, como está usted? Que tal? Que tal? Canto lle gusta a feira do cocido a usted? Bueno, canto me gusta a feira? A feira creo que é un escaparate magnífico, ¿no? Para o que significa o cocido de Lalín, e creo que temos que disfrutar todos desta feira e, sobre todo, esa labor tamén de ser embaixadores. Pois moitas gracias. O novo comendador deste ano, don Francisco Conde. Xa está indo, estamos indo cara ao seguinte posto, o que está indo tamén o embaixador del Japón. Imos ver se collemos tamén algún veciño que teña ganas de contarme. Hola, moi boas. Conteme usted que tal lle está parecendo a feira do cocido deste ano. Moi ben, moi ben. De onde é usted? Da Laracha. Desde a Laracha cara a Lalín, e xa comeu o cocido este mes? Si, fago varias veces na casa. E temos unha cociñeira experta. Por cierto. Pois un cardiólogo nos acaba de dicir que é moi bo para o corazón. Supoño que sí. É bo para todo, neniña, é bo para todo. É bo para todo. É bo para todo, cocido menos para o porco. O cocho non que hai que matalo, pero para os outros é moi ben. Pois moi ben, temos aquí o alcalde da Estrada tamén, que non se quixo perder esta celebración. Que tal, como está? Moi ben, aquí encantado de estar aquí cos veciños de Lalín no día grande do cocido, nunha das festas importantes da nosa comunidade e, pois os concellos que somos do interior da provincia de Pontevedra, que ademais somos moi similares, temos moito rural, temos moito que enseñar ao mundo e, pois estamos aquí apoiando os concellos do interior de Galicia a unha das grandes festas, dunha das grandes citas importantes da gastronomía de Galicia, como esta festa do cocido de Lalín. Pois moitas gracias, alcalde. A usted, un alcalde moi novo na Estrada, moi querido, que está levando o seu concello tamén cara arriba, que está loitando por potenciar esa ruralidade sen esquecerse da cultura da sociedade da Estrada. Tamén estamos agora, imos coñecer. Conteme usted que lle parece a feira do cocido. Moi ben. De onde é usted? Da rúa de Valdeorras. De Valdeorras. Bueno, ¿ya lo comió el cocido aquí? Aún no. Vamos, es una excursión. Muy bien, páselo bien. Gracias. Desde Valdeorras veñen excursións, veñen autobuses cheos de xente para comer o cocido. Eu, ás veces, achégome case que demasiado. Imos ver, xa estamos deixando de novo esta feira, esta carpa, porque agora vai chegar o momento importante, o momento do pregón, o momento que vai ser a apertura oficial da feira do cocido de Lalín. Despois imos ver se nos damos achegado. Eu penso que o coronel da Garda Civil, que estaba tamén no acto da encomenda, en representación pois tamén desas forzas e corpos de seguridade do Estado, que todo o que temos aquí non sería posible sen a súa axuda, a súa protección. Imoslle preguntar aquí a este señor, que tal, como está usted? Ben. De onde é? Eu son de Piñor de Cea. De Piñor de Cea, camiñe comigo. E ven sempre a comer o cocido? Teño comer o cocido porque teño aquí un familiar, unha filla casada, e entón é caseiro, Moi ben, pero lle viñeron levar a filla para aquí, para Lalín? Pois, como dis, que non entendi. Que lle foron buscar a filla para traela para Lalín? Sí, está contenta, sí. É bo sitio, Nós estamos cerca, sabes que Piñor está aí ao lado. E o Deza tamén. Claro, non somos do Deza, pero somos da comarca de Carballiño. Ai, de Carballiño, pois ali imos ir comer o pulpo nós. Ali imos ir comer o pulpo. Hombre, claro, o día da feira ou cualquier día. Pois ata sempre. De que sois? Estamos retransmitindo en directo co Concello de Lalín. Pódese ver en YouTube. Estamos retransmitindo para os galegos que están fora e non poden estar aquí, a nosa emigración que con tanto cariño bota de menos a súa terra. Sí, pois nada, encantado de estar con vos e de viño todos os anos que me gustan estas movidas de a parte do cocido. A miña muller non, pero eu agora vou ver todo ese carrusel que me encanta. Aleria, gustalle Aleria. Moi ben, pois a cuidarse. Cuidado, vos sois moi guapas, coño. É unha pena. Temos por aquí Marina é a nosa cámara hoxe. Danos para facer outra entrevista. Imos indo correndo para lá xa. Veña, coméntame que mellor imos ir xa detrás da comitiva. Hai moitísima xente, non nos queremos quedar atrás. Eu teño preparado un refrán
que se di aquí en Lalín. Vamos ver se a xente sabe deste refrán. Imos ver se podemos falar aquí co representante da... Penso que don Molina pode falar con televisión, sí. Bueno, pues estamos retransmitiendo aquí para los gallegos que están fuera, estamos con el Concello de Lalín. Cuénteme, ¿a quién viene a representar aquí a la Feria del Cocido? A la Brilates y todo lo que es el ejército de tierra en Pontevedra, que es una representación, y Lalín es parte de Pontevedra, parte de nuestra vida diaria, y nuestra gente es de aquí, y nuestra gente también de toda la geografía gallega. Desde luego, mucho cariño tenemos a las Fuerzas Armadas y mucho respeto. Pues muchas gracias y que pase usted muy buen día. Gracias a vosotros. Hasta luego. En representación de la Brilat y del Ejército de Tierra de las Fuerzas Armadas aquí en Lalín. Xa imos avanzando con esta comitiva, imos indo cara a Praza do Concello, onde vai ter lugar o pregón desta 57ª edición da Feira do Cocido de Lalín. Estamos vendo multitud de persoeiros, de xente. Que tal vides comer o cocido aquí hoxe? Nós xa somos daqui, xa o temos na casa. E sodes de Lalín, e tío cociñas tamén? Non, eu como. É que cociñalo non é cousa sinxela, pois que pase ben día. Cociñalo non é o máis sinxelo, cociñar este cocido leva un montón de horas de preparación, de traballo. Xa estamos achegándonos á Praza do Concello. Xa se vai ir situando o embajador extraordinario e plenipotenciario del Japón, Takahiro Nakamae. O señor Nakamae Takahiro Sen vai se ir preparando para dar ese pregón. Imos verse, mentras agardamos, podemos falar así con alguén tamén, algún dos comendadores que xa están a completar esta paisaxe nesta festa tan importante. Temos tamén entre as forzas e corpos de seguridade do Estado que nos acompañan hoxe. Xa estivemos con Ejército de Tierra, con Garda Civil, temos tamén a Policía Especial da Xunta de Galicia, que tamén vela porque se manteña a seguridade en a Xunta, arredores, casa do Presidente, para manter algo tan importante como é iso. Xa estamos vendo por aquí a dona Ana Pastor. Moi bons días, Ana, como está? Bos días. Comendadora desde cando? Hace moitísimos anos. É unha das nosas comendadoras emblemáticas. E hoxe vai comer o cocido, Ana? Por suposto, como sempre. Non se perde un cocido. E temos tamén por aquí, acompañando a Ana. Sí, esa concelleira do Concello de Lalín. Concelleira do Concello de Lalín. Bueno, pois nos estamos co Concello. Vai comer o cocido, por suposto. Benvidos a todos e que veña todo o mundo a comer o cocido de Lalín. Para os galegos todos que están fora. Pois é iso, que veñades todos, cando poidades, cando vos veña ben, que hai que comer o cocido de Lalín, que é o mellor do mundo. Pois moitas gracias, concelleira. Seguir o bo traballo. Voume xuntar aquí coa miña cámara, con Marina, que me despistei un pouquiño. Seguimos con esta comitiva, metémonos por aquí, Marina, metémonos por aquí, xusto detrás da concelleira, don Román Rodríguez, temos os bebés xa vindo a Feira do Cocido, temos os nenos coas súas preciosas gafas de sol, non podía faltar. E temos xa, empezamos a ver aquí os maravillosos, que va un aplauso aquí para todos, seguimos andando, moi boas, xa están preparadas, temos desfiles, carrozas, comparsas, xa están preparadas, moi boas, señoritas, como estamos? Como estamos por aquí? Que tal, con nervios? No. Nada de nervios, é unha experta, unha profesional, ten todo menos nervios. Como estamos por aquí os músicos? Moi bien. Con ganas xa de tocar, de participar neste desfile desta 57ª edición da Feira do Cocido. Xa vemos que a chuvia nos acompañou, porque non sei se o sabedes os que estades na Argentina, na Colombia e en outros países por aí adiante espalladiños, onte choveu a moreas. E xusto hoxe tivemos a sorte que saiu o sol, así que non podíamos pedir máis. Xa está toda a rúa preparada, temos o desfile xa quase para comezar, porque primeiro, despois deste pregón, pois xa imos ir directamente con ese desfile. Por aquí, que é o que máis está a desagardar? Maravilla. O porco xa para agora. Vamos a marchar porque... E xa comeron o cocido? A ver, deronolo ayer, pero hoxe vanolo volver a dar, o sea que hai que axudar, xa que invitan 2 días, hai que vir.
Moi ben, ese é o espírito realmente da Feira do Cocido. Ti xa comeches o cocido, nena? No. E por qué? Por que non se lembra de comer? No. Pois moi ben, está para ver o desfile. Por aquí, que é o que máis te apetece ver hoxe? Divertirme un rato. É que a vida é moi breve. Chao. Divertirme, comer o cocido, imos ir, Marina, queres irnos achegando máis ou imos preguntando un pouquiño a xente? Veña, ímonos tentar achegar un pouquiño máis. De paso, que preguntamos? E temos o noso porco, o animal que tanta fame sacou en Galicia e que tanto respeitamos. Máis aló, vai máis aló do que ven a ser unha... É máis do que unha comida, é máis do que un recurso alimenticio. O porco é un animal que sacou a fame a tanta xente en Galicia, que fai rural, que fixo e que axudou a manter o noso rural vivo. E aquí temos, podenos dedicar unhas palabriñas? Vamos ver se nos fala ou igual non é o mellor momento, porque pode ser que o porco non queira colaborar tal como a nós nos gustaría. Ímonos a chegar a ver a quen lle podemos preguntar, vamos a ver, a preguntar por aquí, a ver que opinan por aquí. Moi boas, que tal, como estades? Moi bien, moi bien. Bueno, de onde sodes? Nós somos Selleda. Temos uns infiltrados. Vides todos os anos a comer o cocido? Todos os anos. Sí, sí, sí. E o facedes na casa tamén? Ás veces sí. Non teño muller para facer, non fago. Faz moitas cousas, Veño comelo fora, que non sai máis barato. Moi ben, que faz, hasta logo. É por aquí, primeira vez na Feira do Cocido? Non, somos de aquí. Sodes de aquí? Bueno, que é o que máis vos gusta da festa? A mí me gustan los globos. Los globos. Pois os globos é o mellor, como non podía ser doutro xeito. Cantos anos levades vindo xa á Feira do Cocido de Lalín? 15 anos. 15 anos? De onde? Mais de 15 anos. De onde sodes? De Mondariz. Desde Mondariz, con amor, moi ben, así me gusta vir aquí a comer o cocido desde Mondariz, nada menos. Xa ven por ali atrás o porco, vaille botando comida porque senón o porco non quere avanzar. Imos preguntar por aquí a ver cantos anos levades vindo a Feira do Cocido. Desde o primeiro ano. Desde que empezou, Do primeiro ano, desde que empezou, de onde sodes? Daqui, de Lalín. Ai, que o primeiro ano son de Lalín, ai, mi má. Imos pechando a comitiva, como non podía ser de outro xeito. Podes falar? Contanos algunha cousiña, contanos, como se chama o porco? Chámase Lalaina. E canto pesa? Pesa 370 kilos. 370 kilos, como se chama usted? Manuel. Manuel ten un mérito que non está escrito, 370 kilos de animales, sempre o coidaches ti? Sí, sí, estuvo sempre comigo. Cantos anos ten? Ten ano e medio. Ano e medio e pesa 370 kilos. E que lle dá de comer? Bueno, me doulle de comer do que xuntela de castaña, anda suelta. Entonces, é millo, é remolacha, é verdura, come de todo. Pois moi ben, Manuela, Laila, moitas gracias. Un animal que vive libre, que vive ceibe, Manuel. Un animal que vive libre, que vive ceibe, ao que lle dan de comer, pois desde millo ata todo tipo de viandas, de maravillas, e ese xeito de criar os animais en Galicia, ese xeito que se levaba antes e que demostra canto saber e cantas tradicións aínda se manteñen hoxe en día. Estas tradicións agrogandeiras de ter un porco na casa e crialo con restos de comida, e máis comillo, e máis con todo tipo de vexetais e viandas, é o sinónimo de mantelo rural vivo e é o sinónimo de ser quen de criar un animal dun xeito tradicional e, por suposto, a carne ou alimento vai ter unha calidade maior, pois vai estar criado dun xeito tradicional. A xente loquea cando chega a Lalaina, cando chega o porco, e todo o mundo lle quere sacar fotos, pero a quen había que sacarlle unha foto é a Manuel, por levar un animal de 370 kilos de peso. Xa está comezando o acto. Hoxe Lalín é o corazón de Galicia, o quilómetro cero de Galicia. Eu atrévome a decir, se o alcalde me dá permiso, que é o corazón do mundo enteiro.
hoxe que celebramos a 57 edición da Feira do Cocido de Lalín e hoxe ademais que se dá a casualidade de que un 23 de febreiro nacía aquí en Lalín un ilustre lalinense como era Laxeiro, que levou Lalín por todo o mundo e trouxo o mundo tamén a Lalín. Pero hoxe tamén celebramos o día no que naceu a nosa Rosalía de Castro. E digo nosa porque estaremos de acordo que Rosalía de Castro é de todos e de todas nós, os que estamos en Galicia, os galegos e as galegas, os que están fora de Galicia, todos sentimos a Rosalía de Castro. Danse estas casualidades na que celebramos un día tan maravilloso que estábamos agardando unha das citas máis importantes do ano. Así que, queridas amigas e amigos, antes de empezar esta celebración, quero que todos demos un fortísimo aplauso e decir benvidos á 57 edición da Feira do Cocido de Lalín. Arriba Lalín! Vimos de vivir un momento emocionantísimo no Concello, que foi a encomenda, e dándolle benvido aos novos comendadores e comendadoras que xa forman parte da gran familia do Cocido de Lalín. E agora toca o momento de darlle benvido oficialmente aquí neste escenario e ante todos vós do noso pregoeiro Takahiro Nakamae, impoñerlle tamén a medalla como lalinense que xa é. Pero para iso voulle dar a palabra ao señor alcalde de Lalín, Pepe Crespo. Adiante, alcalde. Moitas grazas e benvidos ao quilómetro cero de Galicia, aquí xusto onde estamos. Querido presidente da Xunta, querido pregonero desta 57 Feira do Cocido, a verdade é que preguntaredes moitos de vós porque traemos ao embaixador de Xapón de pregoeiro do Cocido. Foi unha casualidade dunha recepción que houve en Madrid e el comentou na súa exposición que lle gustaba moitos produtos de España, entre eles os derivados do porco. Entón o dixen, este é miña, xa este lle gusta, xa o embaixador lle gusta o porco, pois en Lalín temos moito. Por lo tanto, vamos a pedir que sexa pregoeiro do Cocido. E cal foi a miña sorpresa cando aceptou a primeira. E iso significa para nós algo importante porque levamos moitos anos loitando pola internacionalización do cocido. Primeiro fomos de interés turístico galego, logo de interés turístico nacional e, por último, internacional. E para que a Feira do Cocido siga sendo internacional, necesitamos cada pouco ter impactos fora do noso país. E por eso este ano un impacto importante vai ser nesta potencia mundial que é Xapón. Eu quero agradecer a don Takahiro Nakamae a súa deferencia para con Lalín porque chegou aquí o venres, foi a gala do cocido, entregou o premio Álvaro Cunqueiro e logo durante o día de onte estuvemos percorrendo empresas punteiras do noso Concello e tamén empresas que teñen que ver ca artesanía alimentaria como é todo o derivado do porco. Estuvemos vendo como se fabrican chourizos, estuvemos vendo como se fan queixos. En definitiva, onte, aparte de que chovía, pois empapouse tamén de cultura daqui do centro de Galicia, de cultura galega. E, sin dúbida, para nós é un motivo de satisfacción que ele estea hoxe aquí, pola internacionalización e máis porque no cocido a partir deste ano xa non se pon o sol. Saberá quen saiba do cocido de Lalín en Xapón e nas outras partes do mundo xa levamos moitos anos sabendo. Así que eu quero agradecer e moi brevemente decirvos que este día que para nós por lalinense é importante, hoxe se estuvera vivo cumpliría Laxeiro 117 anos e Rosalía de Castro 188. É unha efeméride importante o 23F para os de Lalín. E tamén dicirvos que a novedade deste ano é que nos hermanamos ca festa da Filloa del Estedo. E remato dicíndovos unha pequena impresión de quen é Takahiro Nakamae. Este é un diplomático precisamente de Xapón e que leva xa moitos anos do oficio. El naceu en Hiroshima e leva sendo un embaixador extraordinario e plenipotenciario do Xapón en España desde decembro do ano 22. Fala perfectamente o español, como poderedes comprobar, porque xa nos anos 80 viaxou a España e cursou estudios de especialización no idioma español. Pero, ademais, na súa ampla carreira diplomática, ten exercido diversos cargos en países de América Latina ou Caribe, como, por exemplo, Argentina, onde foi embaixador. Licenciouse en Dereito pola Universidade de Tokio e en abril de 1985 ingresou no Ministerio de Asuntos Exteriores. Ademais, como digo, de desempeñar o cargo de director xeral,
de América Latina e do Caribe, foi tamén embaixador do Xapón, como xa dixen, en Argentina e agora en España na actualidade. É gran amigo dos viaxes do Camiño, sobre todo dos aspectos espirituais que ofrece o Camiño, e por aquí pasa un deles, o Camiño de Inverno, e xúntase co Camiño da Plata, co Sanabres un pouco máis abaixo. Hai que destacar que o Camiño cumano Kumano Kodo do Xapón e o Camiño de Santiago están irmanados desde o ano 1998 e son as dúas únicas rutas de peregrinación considerados pola UNESCO Patrimonio da Humanidade, onde as rutas de peregrinación a máis antiga do Xapón é o Camiño Canon, coñecido popularmente como Seigoku Canon. Está tamén irmanado co Camiño de Santiago, unha irmandade de amizade propiciada polo embaixador Takahiro Nakamae no ano 2023. Coñece Galicia perfectamente, xa é un exano, xa estuvo co presidente en Rueda en máis dunha ocasión, e acóstame que ten unha grata impresión de como somos os galegos. É unha honra e unha responsabilidade telo aquí connosco. Moitas gracias, ten a palabra Takahiro Nakamae. Gracias. E a continuación, o presidente da Xunta de Galicia, Alfonso Rueda Valenzuela, vai impoñer a medalla a Takahiro Nakamae, embaixador de Xapón en España e pregoeiro da Feira do Cocido. Señor presidente de la Junta, señor alcalde, autoridades, miembros de la encomienda del cocido, vecinos de Lalín y de la hermosa comarca del Deza, visitantes de toda Galicia, de España y también, seguro, de algunos rincones del mundo como yo. Bos días. Muchas gracias por convidarme a estar hoxe en Lalín, no día grande da festa. Non se poden imaginar a ilusión que me fai como embaixador do Xapón en España estar hoxe con todos vostedes como pregoeiro da Feira do Cocido. Teño entendido que son o primeiro embaixador estranxeiro en ostentar este honor. É unha altísima consideración, créame, pero é tamén unha enorme responsabilidade. Moitas grazas, señor alcalde, por la confianza que depositó en mí. Espero estar a altura. Señoras y señores, he de decirles que cuando el señor alcalde me invitó a ser el pregonero de la 57ª edición de la Feira do Cocido, lo primero que experimenté fue sorpresa. Pero este sentimiento, poco después, se transformó en un enorme honor y orgullo, porque es una fiesta con muchísima historia y única en el mundo. Nunca me imaginé que en mi trayectoria como diplomático daría un pregón en mi querida España en una fiesta gastronómica tan reconocida, la fiesta gastronómica por excelencia de Galicia, fiesta de interés turístico internacional y en la que rinde homenaje a un plato tan celebrado como toda España, como el cocido. Por todo ello, entenderán que siento una alegría inmensa y un verdadero honor siendo hoy un humilde pregonero del gran cocido gallego, del cocido de Lalín, tan venerado por todos. Además, he oído que, como se decía, que esta edición de la feira coincide con los aniversarios de dos grandes figuras de la cultura gallega, la gran escritora Rosalía de Castro y pintor Lacheiro. Por lo tanto,
esta cita es aún todavía más especial. En 1986 vine por primera vez a España como un joven diplomático a aprender el idioma español y viví en Valladolid y en Madrid. Guardo un muy grato recuerdo de esos años en España. Viajé por toda la geografía española y por supuesto descubrí Galicia, que ya en ese momento me cautivó. Como estudiante de español, residí en colegios mayores y en sus comedores disfruté junto a mis compañeros de estudio de muchos cocidos. A partir de entonces, el cocido se convirtió en uno de mis platos favoritos. A poco tiempo de regresar a España, en diciembre de 2022, ya como embajador, volví a visitar el Colegio Mayor Santa Cruz de Valladolid. Al recorrer de nuevo el colegio, pasé por el comedor y el olor que desprendía la sala, o mejor dicho, el aroma nostálgico que todavía quedaba, me hizo adivinar que seguramente se había servido cocido en la cena de la noche anterior. Y esa sensación fue tan buena como la de hacía 35 años. A lo largo de mi carrera como cocinero de fin de semana, he intentado cocinar en casa platos de varios países. El borscht ucraniano, el ajiaco de Colombia, el locro de Argentina, entre otros. Por tanto, al volver a España, ¿por qué no?, me puse a cocinar cocido. Y con recetas que consulté por internet y haciendo una combinación de varias, hice mi propia versión que denominé, ya que mi nombre es Takahiro, denominé el cocido takahireño. Pero reconozco hoy, delante de todos ustedes, que fue un auténtico desastre. Abandoné, por supuesto, la idea de cocinarlo y opté, lógicamente, por seguir deleitándome con dicho plato en los magníficos restaurantes que lo incluyen en su carta. Y ahora mismo he de confesarles que estoy deseando hincarle el diente al cocido de Lalín y rendir tributo a este manjar, porque como Álvaro Conquero me declaro gastrónomo practicante, es decir, disfruto mucho del buen comer. Sé que la preparación del cocido gallego, del cocido de Lalín, es todo un ritual que conlleva horas de mimo y dedicación. He hecho los deberes, he aprendido palabras nuevas, adelantándome en el mundo de esta sinfonía de sabores. Cacheira, lacón, grelos, un sinfín de ingredientes y, por supuesto, el porquiño, del que todo se aprovecha, hasta los andares, como dicen ustedes. Me ha gustado que Lalín le dedique además un monumento, la estatua do Porco del escultor Manolo Rial, monumento bien merecido. Este plato de cuchara, aparentemente sencillo, tiene un secreto del que todo el mundo habla y que ya he tenido la suerte de probar. Las inigualables materias primas gallegas, sus productos de proximidad. Doy fe de su exquisitez y excelencia. Todo ello hace mirar a la tierra, antes y ahora siempre fecunda y bella, de la que hablaba Rosalía de Castro. Una tierra que he descubierto recorriendo los encantos de Lalín y de la comarca del Deza, y que está en el corazón de Galicia, porque tengo entendido que se conoce a Lalín como el kilómetro cero.
Y esta tierra aúna, como el cocido, modernidad y tradición. He podido conocer empresas punteras en la región que apuestan por la innovación y otras que conservan el valor de lo artesanal. Japón comparte con Galicia este espíritu de respeto a la tradición, de su transmisión de generación en generación, al mismo tiempo que se distingue por su vanguardia. Y como decía Emilia Pardo Bazán, reivindicando el valor cultural de la gastronomía, cada nación tiene el deber de conservar lo que la diferencia, lo que forma parte de su modo de ser peculiar. Por ello, hay que celebrar el arraigo de esta Feira do Cocido. Pero esta tierra es también cruce de caminos, de peregrinaje. Y aquí permítanme que mencione la especial conexión que existe entre Japón y Galicia, con el hermanamiento en 1998 del Camino de Santiago y el camino japonés de peregrinaje llamado Kumano-Kodo. Y en 2015 se firmó un protocolo general de colaboración con el camino Shikoku Henro. Y finalmente, en 2023 se produjo el hermanamiento de amistad con la ruta de peregrinación Saigoku Kannon. Como ven, todo ello refleja el fuerte vínculo existente entre dos países lejanos que no comparten religión ni cultura, pero a los que les une la espiritualidad, el recogimiento personal de los peregrinos y su conexión con la naturaleza durante el camino. En 2024, más de 1.400 peregrinos japoneses recorrieron el Camino de Santiago. He de confesar que yo no lo he hecho todavía. Es mi asignatura pendiente. Pero estoy seguro de que antes de mi marcha de España me encontrarán por sus rutas como un peregrino más y probablemente o seguramente reponiendo fuerzas con un sabroso cocido. Si bien los japoneses viajan asiduamente por su tierra y son grandes amantes del Camino de Santiago, desconocen la existencia de la Feira de Cocido. Pero tengan por descontado que intentaré contribuir a su internacionalización para que sus bondades lleguen a oídos de mis compatriotas. Tenga por seguro, señor alcalde, que cumpliré mi misión como comendador y compartiré mi experiencia en Larín. Señoras y señores, España y Japón son dos países cuya longa historia de amistad, más de 4 séculos de relaciones y más de 150 años de relaciones diplomáticas. Una de las minhas misiones como embaixador é fomentar un maior conhecimento dos nosos países, uma maior compreensão mútua. Há muitíssimo potencial na nossa cooperação e a gastronomia é uma ponte para esse maior conhecimento, para um achegamento das nossas gentes. Quando se pensa na comida japonesa, sempre está na mente da gente o sushi. Pero a gastronomia do meu país também é muito rica e diversa. Comparte com a galega a excelência das matérias-primas e também a existência de pratos exquisitos como nave. Por isso, estou seguro de que o cocido de Larín terá êxito entre os japoneses. Aposto por la sua proyección internacional y contribuiré encantado de divulgar, como vos dicen, las bondades de este manjar. Además, España y Galicia son una potencia no turismo y reciben anualmente un gran número de turistas japoneses que gozan de riqueza y diversidad
das suas paisagens, os seus monumentos, a sua cultura e a sua variada gastronomia. Pero Japão e Galícia compartem também grande potencial de cooperações mútuas, mais além do cultural, do turístico e do espiritual. O mês passado, reuni-me em Santiago de Compostela com o senhor presidente da Junta, Arfondo Rueda, e confirmamos o nosso interesse estratégico em procurar essas cooperações. Hoje estou fazendo uma viagem às raízes da gastronomia galega. Estou desejando compartilhar mesa e mantel com novos amigos, com os que conversar tranquilamente, deleitando-nos com cozido feito a lume lento. Vai ser uma comida opípara. Pero esta feira do cozido não significa só reunir-se ao redor deste prato estrela da gastronomia galega. É momento de celebração, de festa. E quero dar as graças a todos, e especialmente ao senhor alcalde, porque me recibistes com os braços abertos e senti-me como larinense mais, vivendo esta festa tão especial. Não só guardarei com muito carinho a minha capa de comendador e pregoeiro, senão também recordo de todo este dia, de todas as sensações, da gente, dos sabores, do desfile de carroças e comparsas. Graças por dar-me a oportunidade de gozar desta grande festa. Não me alongo mais. Toca já dar o pistolazo da saída. Com permisso do alcalde, que comece a festa. Viva o cozido de Lalín, viva Lalín, viva Galicia. Muitas graças. Moitísimas grazas, Takahiro Nakama, embaixador de Xapón en España, pregoeiro desta 57 edición da Feira do Cocido de Lalín. Que emocionante escoitar todo este pregón, que emocionante escoitar as palabras en galego. E tamén queda isto no aire, Pepe Crespo, que hai que facer un cocido en Xapón, o gallá, manter o formato de levar a todos os comendadores e comendadoras e, por suposto, a presentadora, que xa é a de todos os anos. Sí ou non? Como decía o noso pregoeiro, que empece a festa. E de que maneira empeza? Damoslle un fortísimo aplauso, que vai empezar o desfile. E se escoitamos e afinamos os nosos oídos, están desfilando xa, amigas e amigos, o que é o anuncio antesala dos entroidos de Galicia que hoxe desfilan por este kilómetro cero, esta gran avenida de Lalín. Os Dezas de Moneixas son un dos grupos tradicionais galegos máis importantes e que máis pegada deixaron dentro da música tradicional galega. Durante o pasado século XX quedaron rexistradas nunhas cintas unha especie de correspondencia sonora que mantiñan coas súas familias que estaban emigradas noutros países, en Venezuela, na Argentina. Aquí os temos. No ano 1933 actuaron xa na festa do San Froilán en Lugo e hoxe manteñen a tradición. Veciños e veciñas de Lalín que conforman esta gran asociación cultural. Fortísimo aplauso para recibir os primeiros, os que empezan con este desfile, os Dezas de Moneixas. Hola.
Aquí os temos traendo os nosos sons, a nosa tradición. Que vivan os Dezas de Moneixas, forte aplauso para eles. E vemos que hai relevo xeracional cos máis pequenos, as máis pequenas. Aquí están desfilando os Dezas de Moneixas, unha agrupación que deixou tanta pegada de Moneixas, unha agrupación. E agora estamos vendo tanta pegada como deixa o símbolo e o emblema. E estamos vendo aquí aos Dezas de Moneixas. Seguimos avanzando, queremos chegar a algunha das carrozas e temos aquí a un emblema de Galicia, que son os xenerais da Ulla. A ver se lle sacamos unha palabriña. Por onde pasamos? Por aquí pola ladiña. Queres ir por ali mellor? Eso me dixeron. Unha porquiña que percorre as rúas de Lalín e que hoxe non podía faltar neste desfile da 57 Feira do Cocido. O símbolo máis fotografoado. Teríalle que preguntar a Manuel Dovalo que foi de Queitano. Pero claro, dame medo a resposta, porque Queitano estaba de volver. Aí está avanzando la Laína. Non me digades que non é bonita. E detrás da nosa Lalaína está de los vendo xa. Son os cabezudos do noso laxeiro. Dicíamos antes que hoxe conmemoramos, celebramos o día do nacemento de Laxeiro, que se non me equivoco foi aló polo 1908. Aquí vemos os seus cabezudos feitos por Luchi, todo un emblema tamén en Lalín, no Deza. Damoslle un fortísimo aplauso aos cabezudos de Laxeiro que nunca faltan na Feira do Cocido, e aquí os temos representados pola veciñanza de Lalín. E vemos que chegan garbosos en os seus cabalos, un entroido que nos emociona. Aquí Don Cocho, a ver se nos saúda esta nena. Hola! Un saúdo pa os galegos que están fora. Aquí está a aldea Don Cocho dándonos un saudiño. Nos imos tentar ir máis para o fondo, quizáis para non... Mira, aquí ven toda esta. Imos ver... Aquí está o grupo de danzas e gaitas de Santiago Apóstol de Pamplona. Eu penso, estou falando aquí coa miña cámara con Marina, que despois destas bestas, destes cabalos, creo que imos ter un cachiño para avanzar máis neste desfile. ¡Un saudiño! Temos aquí o grupo de danzas e gaitas de Pamplona, aquí unha muller co bombo precioso, unha muller gaiteira guapísima. Temos todas as nosas partes do que ten que ser unha boa grupo de danza de música. Cando que irades? Hola. Bos días aos presentes e tamén as autoridades. Vimos do Val da Ulla e somos os generales. Traemos unha tradición de tempos ancestrales, única en Galicia na época dos carnavales. Con escarnio e con retranca
as nosas forzas, acompañados de moita xente que forman as nosas tropas. Hoxe vimos a Lalín a facer unha actuación e a comer un bo cocido como manda a tradición. Aquí vos vai un exemplo do noso enfrontamento, que o público disfrute e que marche ben contento. Detente, general, a como chegaches a esta terra. Estás moi perdida aquí na capital do Deza. Invitaume o señor alcalde, pois houve unha irmandade entre o cocido e a filloa. Isto é Galicia, calidade. Neso tes moita razón, non che vou a discutir, pero isto xa foi conquistado polo que tes diante de ti. Eso hai que velo, eu non che teño medo. Por algo son a generala máis temida del Estado. Pois son coñecido como Tran de Boqueixón. E o que se meta comigo ten que ter moitos collóns. O can que moito ladra acaba quedando rouco. Xa verás como rematas ti de aquí adentro dun pouco. Aquí hoxe vaise liar como non estes calada e vai volver pa'l Estedo coa cara escarallada. Ten coidado, general, non sexas tan atrevido, que vas ir para casa co carallo enrojecido. Será mellor ir marchando e poñéndolle esto fin. A ver se invita ao cocido o alcalde de Lalín. Ti tes moita cara, estás feito un bolambón. Se non invito de Lalín, que invito de Boqueixón. E se non queren invitar, que vayan a tomar viento, que metan os cartos no cu e que volvan po ayuntamiento. Voltamos a nosa terra con algo de morriña, pero non queremos partir sen decirvos unha cousiña. Non hai cocido sen... Non hai cocido sen filloas, nen filloas sen cocido, nin entroido como o galego, mundialmente coñecido. Viva a festa da filloa, viva o cocido de Lalín, viva o general do Ulla, viva o que estades aquí. Atención, señor, digan todos conmigo unha sola voz. Viva o excelentísimo señor Takahiro Nakamae como embaixador extraordinario de Xapón en España e pregoeiro da 57 feira do cocido de Lalín. Viva la gente su maior aprecio. Atención, señores y señoras, digan todos conmigo a una sola voz. Vivan todas as autoridades aquí presentes e os seus acompañantes. ¡Viva! ¡Viva la gente que los acompaña, admira y rodea! ¡Viva! ¡Viva la gente de su mayor aprecio! ¡Viva! Vuelvo y repito, viva a Feira do Cocido de Lalín como festa de interés turístico internacional. ¡Viva la gente que nos acompaña, admira y rodea! ¡Viva! ¡Viva la gente de nuestro mayor aprecio! Os xenerais da Ulla, imoslle dar un viva a eles, señoras e señores, que vivan os xenerais da Ulla!
Damoslle un fortísimo aplauso, que se manteña o noso entroido, a nosa tradición xeneral, grazas por estar hoxe con nós, traéndonos unha tradición tan bonita, tan propia dos concellos que están á beira do río Ulla. O día 9 de marzo estaremos en Lestedo disfrutando de vos e da filloa de Lestedo. Moitísimas grazas, forte aplauso para eles. E ahora marchan se os cabalos queren, se non. Van desfilando pola avenida e agora sí, amigas e amigos, que chega a primeira das carrozas feita polos veciños e veciñas de Lalín, esta carroza que abre este desfile e é o Concello de Lalín. Estamos entrando aquí neste kilómetro cero da Vila do Deza de Lalín, a carroza de Don Cocho, que ven a ser unha adaptación das aldeas de Nadal, esa maravillosa aldea que se monta en Lalín a finais de novembro e que se recolle xustamente cando empeza o mes do cocido. Todo isto que vemos aquí é obra tamén de Luchi. Encima da carroza, rapaces e rapazas que van facendo pois todo o que lle pide Don Cocho. Don Cocho é o que manda, é un home un pouco mandón, un cocho un pouco mandón, e eles van limpando e van facendo, ves como lle manda, que apuren. Estánse dando presa porque Don Cocho é un home moi exixente, bueno, é un porco moi exixente. Levanlle a prensa, teñen unha horta que regan, fixádevos en detalle como está todo adaptado encima desta gabarra, o chan de moqueta, as casiñas de madeira, as luces acedidas. Non lle falta detalle a esta primeira carroza de Don Cocho. Teñen unha cabaceira para guardar o grao, teñen o galiñeiro das galiñas, e estos nenos e nenas van limpando todo o que Don Cocho lle pide. Don Cocho aliméntase ben, Facedeslle moito caso, tendes que desobedecerlle un pouco ou non? Mira, claro, tanto mandar. Luchi consta de que estiveron ¿Dónde está él? É unha idea. Temos por aquí o conselleiro de Sanidade, non sei se a valida, pero é unha idea para limpar o nariz, non sei eu. Estalles mandando que limpen máis, Fixadevos, eu de verdade quero que vos fixedes no gran traballo que hai encima desta carroza, e non só iso, a representación, o traballo de todos estes meniños, meniñas, en aprender todo o que teñen que facer. Están poñendo música. Imos escoitalos. Imos lle dar unhas palmas, veña, para animalos. Están disfrutando un pouco mentras Don Cocho se meteu na casa. Ai, claro, saiu Don Cocho e pillounos bailando e disfrutando. Pero podedes darlle un escobazo, Podedes dadelle un escobazo nas costas, que se meta para dentro outra vez. Mira, ahora, dadelle o escobazo agora. Agora sí. Damoslle un fortísimo aplauso a estos nenos e nenas. Saudadios a todos, a todas. Damoslle un fortísimo aplauso a Don Cocho. Moitísimas grazas por participar, por abrir este desfile de carrozas. É a carroza do Concello, non opta a premio, pero é unha maravilla. É unha maravilla. Moitísimas grazas.
Santiago Apóstol de Pamplona. Benvidos, benvidas á Feira do Cocido de Lalín. Na gran importancia que teñen os presidentes das asociacións para levar a cabo todo isto. Mirade que carroza, mirade que maravilla. Un porco feito en madeira tallado por Manolo, o peregrino que está en tantos lugares de Galicia. Este é un dos peregrinos orixinais que foi donado para estar nesta Feira do Cocido. Aquí ven a carroza na que representan un labor, unha profesión como é a da forxa. Benvidos, benvidas aos cabaleiros de Lalín. Que paren a carroza porque non queremos perder. Por favor, que alguén vai a coller as orellas, as cañitas e, por favor, que alguén traia Sansón, que eu estou vendo aí arriba, as botellas de Sansón. Isto ten que ir acompañado. Eu non lle quito ollo. Amigas e amigos, aquí vemos o fuelle que lle dá aire ao carbón. Todo isto está funcionando. Cando saen os instrumentos, o ferro templado, vanlle dando forma, van picando nel. Están afiando as gadañas, afiando todos os aperos. Teñen ali un forno que funciona perfectamente. O chan é de terra, é de arxila, é de lousa. Mirade esta gran carroza que non lle falta detalle, ten moitísimo traballo. Contábanme onte, cando fun a velos, que levan máis de 2 meses traballando nela todas as noites, sen parar. Mirade a moa, que é unha moa orixinal, na que van afiando o fouciño. E digo que é unha moa orixinal porque este tipo de moa fan falta 2 persoas para movela. Mirade como fixeron isto partindo de cero para poder darlle forma aos punteiros. O yunque, traballando no yunque. Manolo, traballando tamén. Manolo, gran artífice de todo isto. Teñen o arado, teñen a sachadeira. E é unha carroza que ten moitísimo mérito. E eu sempre digo que todos os rapaces e rapazas deberán ir visitar estas carrozas que representan os nosos oficios tradicionais. Hai poucos anos, isto estaba nas nosas casas, nos nosos fogares. Que vivan os cabaleiros de Lalín. Grazas por tan bo traballo, grazas de verdade, que non se perda a tradición, que vos facedes grande esta festa, esta feira. Mirade os laterais, son ferraduras feitas por eles para os seus cabalos. Mirade sitio especial porque estamos vendo as carrozas, o desfile que vai chegar despois máis abaixo. Temos aquí a xente encantada. Que tal? Estálle gustando? Hola. Hola, que te está gustando? ¿Cómo? ¿Estálle gustando? No sé qué me dices. Si lle gusta. Me encanta.
Sí, está moi bonito. O desfile é un dos momentos máis esperados, desde logo. E agora ven o Papa. Así que ante o Papa temos que guardar moito respeito. Papa. Temos aquí tamén aos pajes, aquí xusto ao noso lado temos aos pajes. Saudiño! A ver se nos saúda o Papa en directo. Imos ver se conseguimos o saúdo do Papa. Para nós, para nós. A bendición! Papa, unha bendición! Temos para todos os que nos estades vendo a bendición do Papa. Unha bendición, o cura tamén nos bendice aquí. Podémonos considerar afortunados. Temos o monxe, temos a monseñor. Yo te salvo de todos tus pecados. Te salvo de todos tus pecados. Eres una buena hermana de la caridad. Gracias, Padre. Imos recibir o entroido de Arcade con estas rapazas maravillosas, con estos traxes elaborados por eles. Moitísimas horas de traballo. ¡Bravo, Arcade!
maravilla, que colorido e canto esforzo detrás. Tantas horas, tantos días para facer estos traxes, estos disfraces. Bueno, son moito máis que iso, pero sobre todo canto traballo para ensaiar a tanta xente que forma parte desta comparsa facendo os mesmos bailes, os mesmos movimentos, cantas horas empregadas. Moitísimas grazas, comparsa Os Miúdos de Arcade, moitísimas grazas. Un saúdo a cámara, chicos, un saúdo a cámara. Saúdo a cámara, por favor. Cocido de Lalín, qué maravilla, canto colorido, canta alegría. Y agora sí, qué momentazo que está entrando por aquí, ¿eh? Se virá de la mirada hacia a parte de arriba. Temos a seguinte das carrozas que é, obviamente, o Papamóvil, que ten moita historia esta carroza que vos vou contar a continuación. Lóxicamente recrea un Papamóvil, pero que ademais buscaron que todo fose auténtico. Ven a Guardia Real do Vaticano cos seus uniformes, os que fomos algunha vez ali ao Vaticano, sabemos que visten así. Javier, onde está Javier? Aí está Javier, o seu compañeiro. Dámoslle un fortísimo aplauso. Eles colleron... Podo contar a historia, Javier, vou contar a historia. O coche que levan realmente era de color amarillo. Prestaronllo para o día de hoxe. Tiveron a sorte de que o dono do coche marchou para Alemania e pintaronllo de blanco. Así que non sei se levaría unha sorpresa. Aquí ven o Papa, ao que lle deseamos, ademais, desde aquí toda a enerxía do mundo para que se repoña pronto. Levan as bandeiras oficiais do Vaticano, nas portas tamén o escudo do Vaticano, vai nos dando a bendición, que boa falta nos fai a todos tamén. Pero eso ademais bota auga bendita, fantástico. E detrás leva un séquito de relixiosos e relixiosas. Dalle sin medo. Ti dalle... Bueno, home, tampouco, o sea... Dalle pola parte de alá tamén. Non é que me lavo a cara. Bueno, eu teño xa... Como se chamaba? Non sei cantos anos de indulxencia. Vos teño o seu. E van tamén dando a comunión para quen queira comulgar. Pódese comulgar, pero eu hai moito que non comulgo, non sei se... Non me pasa mal ningún. Veña, va. A cuestión é que se pega. Todos sabemos que isto... Bueno, pois eu xa fixen o día. Vin á festa, comulguei... Ahora xa só me queda comer. Señor Papa, todo ben? A seguinte de carroza que entre en concurso, que é o Papamóvil, vemos que está...
son numerosísimos, numerosísimas, e sempre traen un super show. Cor Café, aquí veñen desfilando cos seus traxes cheos de cor, de alegría, cos seus bailes, e como sempre traen a unha raíña encima desta carroza. Amigas e amigos de Lalín, dámoslle un fortísimo aplauso a Cor Café. Forte aplauso. Vemos o traballo que hai encima desta outra comparsa, este columpio no que vai a raíña desta comparsa Cor Café. Creo que están agardando pola música, verdade? Que algo pasou por aí coa música. A gasolina, se xa o decía eu, pero mellor que vos pasara aquí. Isto arréglase pronto, estánlle botando un pouco de gasolina ou do que sexa e arrancamos a carroza de novo. Usa gasolina. Arrancou de novo esta carroza. Agora sí, agora sí. Cor Café. ¡Bravo! ¡Bravísimas! ¡Bravísimas Cor Café! Forte aplauso para elas! ¡Bravísimas Cor Café! Forte aplauso para elas! O sábado día un vermú das señoritas aquí en Lalín. Hai que vir a disfrutalas. ¡Qué maravilla! ¡Ole!
esta alegría. Que se escoiten. Imos animar esta feira do cocido, que estamos no mellor lugar do mundo, en la LIG. Moitísimas grazas, Cor Café. Non fai falta por aquí. Pero bueno, ti vai ofrecendo por aí abaixo. Facer toda esta maravilla. Fixádevos nos traxes que leva, feitos por eles. Cantos meses de traballo. Benvidas, benvidos os remolóns. ¡Bravísimos! ¡Bravísimos! ¡Qué maravilla! ¡Qué buen trabajo!
Non me digades que isto do que é unha maravilla, canto traballo e que gusto dá, que emocionante ver como os máis pequenos e pequenas xa se suman tamén. O Entroido, os Remolóns, moitísimas grazas. Grazas por estar sempre, grazas polo voso traballo. Señoras, señores do xurado, atención porque chega outra das carrozas que nunca falta nesta feira do cocido. A carroza do grupo de baile A Carballeira de Cercio. O cocido impresiona. E este título ten moito que ver co que levan aquí arriba. Ides quedar realmente impresionados con todo o traballo que hai nesta carroza. Empezamos. Mirade todos os carteles do cocido de Lalín rodeando a carroza, empezando polo primeiro, pola da primeira feira, o cartel de Laxeiro. Estiveron desde setembro botando a andar todas estas máquinas que non funcionaban e están imprimindo. É unha imprenta que ten máis de 70 anos. Haille que poñer letras unha por unha para facer as planchas, metelas nesta impresora, nesta máquina e vai imprimindo. Teñen tamén unha impresión feita para o embaixador de Xapón en xaponés. Levan a máquina que imprime, levan unha para facer tarxetas de visita. Está Manolo Camino, tantos anos traballando na imprenta. Quero que miredes como Manolo conta e separa os papéis. Hai que facer unha cátedra para saber facer isto, Manolo. Mirade como Elena está traballando, botando os papeles, está nos guillotinando na parte traseira. Realmente o que teñen encima desta carroza é historia desta profesión, historia. Teñen unha imprenta tal como era, co corrector, coa impresión, co caixista, coa taladradora, o manipulado que fai Manolo, a plegadora, a guillotina. Realmente, Carballeira de Cercio e o seu gran capitán Román, 30 anos como presidente desta asociación. Gracias porque cada ano superades vos, porque facedes isto xa non polo premio, senón por facer grande esta feira do cocido. É incrible o traballo que fixeron nesta carroza da Carballeira de Cercio e agradecémosvolo con este fortísimo aplauso. Bravo, Carballeira de Cercio. Manolo, que é unha máquina, Manolo. Mirade para aí, mirade para aí. Que gran traballo o da Carballeira de Cercio traéndonos esta carroza chamada O Camiño, o cocido impresiona. O xurado xa valorou, xa tomou nota e seguimos coa alegría, coa diversión, coa cor. Que numerosísima esta comparsa. Canto agradecemos que formen parte un ano máis da Feira do Cocido de Lalín, do Día Grande, que nos traen alegría, que nos traen movimento. Eles son os da Caña. Fortísimo aplauso para os da Caña. Grazas por estar con nós.
benvidos, benvidas. Os da Caña, benvidos, benvidas a Lalín un ano máis. Fixádevos que espectáculo de gorro, de tocado levan na cabeza e recalco unha vez máis que todo é feito a man, todo é feito por elas e por eles. Dende o calzado ata os tocados que levan na cabeza hai moitísimo traballo, moitísimos ensaios, moitos meses dedicados para desfilar, para facer mellor este entroido, unha festividade que tanto gozamos os galegos e as galegas. Numerosísima esta comparsa que veremos desfilar nos entroidos de Galicia, os da Caña. Arriba as palmas, Lalín, imos animar esta comparsa, vamos! Os da Caña, estánnos pedindo palmas. Teño que decir que a zona máis animada teño por aquí, Por aquí, que máis palmas nos fan. Arriba, arriba as palmas, vamos! Disfrutemos desta gran festa con esta maravillosa comparsa.
Claro. Que desfilan, estánse xa chegando ten que tomar nota de todo, ten que deliberar. Aquí con nós cada ano supéranse tamén con estas vestimentas que traen tan elaboradas, tan traballadas, tantas horas invertidas para facer grande este entroido. Moitísimas grazas os da caña e despedímolos cun fortísimo aplauso. Lalín, arriba esas palmas, que soen forte. E veñen as novas xeracións tamén que se queren sumar xa ao entroido como debe ser a tradición, o herdo, pasando de xeración en xeración. E agora sí, estámolos escoitando. Eu xa vos adianto que é outra carroza espectacular, longuísima, con moitísimas horas, meses de traballo. O seu presidente leva 30 anos comandando esta cooperativa de votos. E volvo a insistir, os presidentes das cooperativas, das asociacións, que mérito teñen, porque son os que dan forza, os que unen, os que lle dan pulo ás asociacións e están sempre diante sen decaer. Amigas e amigos, recibimos cun fortísimo aplauso a carroza que pecha este desfile, a da cooperativa de votos. Forte aplauso para eles. Admiremos o gran traballo que hai aquí encima, por favor. O campo no tempo, o campo no tempo, chamas así esta carroza. Vemos en primeiro lugar un forno feito encima desta gabarra, a ver se alguén lle bota man a esas galletas. Oye, gardade malgunha, que eu non estou abandonada. Vemos a artesa, vemos o banco, vemos como se facía antes, tecendo ao pé da lareira, a lareira con lume, gracias, Pepe. O pote coa comida, os chourizos afumándose. Mirade a corte das vacas que formaba parte das casas, das vivendas. Que vaca, que gran vaca, feita por eles. Están amuxindo, está saindo leite, pero atención, os que estades do outro lado podedes apreciar a muxideira antiga, coa que se muxían as vacas. Está muxindo esta vaca a man, cos toxos, coa erva seca, con este lume debaixo do pote. Así era a vida nas casas en Galicia. Tiñamos o fogar, tiñamos a lareira, tiñamos as habitacións, os cuartos onde dormíamos, tecíamos ao pé da lareira e tiñamos a corte cos animais que nos daban calor. Fixádevos no chan, todos os chans son diferentes para cada oficio. Temos o carro das vacas, cunha sachadoira encima, pero temos tamén a primeira segadora que chegou a Galicia, auténtica, e que funciona, que a puxeron a funcionar. Fixádevos, afiando a gadaña, unha sachadoira máis moderna detrás. Isto é historia
a nosa historia e podemos apreciar como foron cambiando os tempos en tan pouquiño tempo, en poucas décadas. Pasamos de ter os animais na casa a chegar ao mítico Barreiros, que marcou un antes e un despois no agro, no campo. O Barreiro, que está impecable, que segue funcionando. Bravo, Cooperativa de Votos. Estamos vendo como era antes o campo e como co paso de tempo se foi modernizando. Foron chegando pois os tractores. Había un tractor na parroquia e iba facendo traballos por todas as casas que necesitaban facer traballos no agro. E vemos xa a oficina cos ordenadores modernos, facendo proxectos, mirando. Hombre, que viva Japón, están dicindo aquí arriba. Que viva a carroza da Cooperativa de Votos. Aquí vemos o futuro, están facendo proxectos os rapaces. E cal é o proxecto? O tractor do futuro, que xa está funcionando. A oruga teledirixida, a control remoto, non fai falta que ninguén a vaia pilotando. Este non é un prototipo, isto xa está funcionando en Galicia, nas nosas carreteras, limpando as manxas das carreteras, limpando as fincas. O futuro, Cooperativa de Votos, que grandísimo futuro. Cooperativa de Votos, que grandísimo traballo. E para pechar, vemos xa pois estas máquinas que son pois uns gigantes do noso agro. Que maravilla! A Cooperativa de Votos, cantos meses traballando. Fortísimo abrazo para eles. Que difícil o temos xurado, que difícil. O xurado está deliberando xa porque pecha este desfile da 57 feira do cocido de Lalín a comparsa Luces de Tomiño, que están sempre con nós tamén, de que mirade que traballazo hai encima deste camión. ¡Mirad qué espectáculo!
¡Qué maravilla! Luces de Tomiño participando e pechando este desfile da feira do cocido de Lalín, pero non perdades o que ven agora, que isto non remata. Mirade que espectáculo. Recalco a importancia do traballo do feito a man, as horas dedicadas, as horas roubadas á vida dun, para dedicalas a facer estos espectaculares traxes. Luces de Tomiño desfilando, pechando este desfile da feira do cocido de Lalín, e nos agardando xa pois polo veredicto do xurado, que non sei se o temos. Hai veredicto. Bueno, como se isto fose un xuicio, o sea, non hai veredicto. Chegaron á conclusión de quen gaña, quen... A ver, vou cotillear. Oye, ten cuidado a ver se che vou meter un número máis aí na puntuación. En vez de 106, 126, ala, venga.
Luces de Tomiño, fortísimo aplauso para eles. Agora sí que arrancou este trono. Moitísimas grazas, Tomiño, por estar aquí. Moitas grazas. E agora sí, amigas, amigos, atención, porque xa teño papel aquí coa deliberación do xurado, que me dixeron que realmente o tiveron moi difícil, moi axustado todo, pero chega o momento. Cuarto lugar, carroza Papamóvil. Terceiro lugar, os Cabaleiros de Lalín. E todo está agora entre Cercio e Votos. Vono decir rapidiño. Segundo lugar, Carballeira de Cercio. Primeiro lugar, Cooperativa de Votos. Fortísimo aplauso para Votos. Señoras, señores, que levante a man quen queira comer un cocido. Que viva a Feira do Cocido de Lalín. Vémonos o ano que ven. Ata pronto.